Don Ventura González Preto chega a Vigo dende Valderrei natal e comeza a andaina empresarial cun negocio de alimentación de 100 metros cuadrados no mercado do Calvario. No 98, ante a posibilidade de poder seguir ampliándose, abrindo tendas en toda Galicia, fan unha alianza co Grupo Eroski, participado 50% pola familia González Preto e 50% polo Grupo Eroski. En 2013 estamos en máis territorios coa renovación da alianza e temos tendas en Galicia, Asturias e Castilla e León bajo as enseñas de familia, hipermercados Eroski, supermercados Eroski, as tendas Aliprox, Eroski Rapid e Eroski City, que son franquiciados, e tamén Carrefour, que é venta mayorista o Canal Oreca. En 2016, aquí fala tamén desa incorporación dos hipermercados que eran de Grupo Eroski e pasaron a ser xestión de Vegalsa Eroski. Fai nada, unha semana celebramos o 25 aniversario desta alianza e a verdade é que esta alianza trouxo moitas cousas interesantes, como por exemplo a parte lingüística que os vascos xa ven traballando dende hai moitos anos e a verdade é que penso que foi un acerto nese sentido, por exemplo, o etiquetado dos produtos en todas as linguas oficiais. Esta é a nosa rede comercial, as diferentes enseñas, como comentaba agora, e despois as principales cifras de negocio, penso que a máis importante, dende logo, son que xa somos 7.400 persoas, con máis de 10.000 traballos ou postos de traballo indirectos, porque xa que traballamos cunha rede de proveedores locais moi importante, porque para nós o tema dos produtos locais, de apoiar as empresas de aquí é moi importante, porque ao final o que fai economía en Galicia e para nós, dende logo, é unha aposta moi clara e seguiremos a traballar nelo. Para nós tamén é importante toda a parte de RSE, e dentro de esa parte de RSE, a parte, por suposto, do apoio á cultura, así como outras moitas patas, como a solidaridade, o tema de sostenibilidade medioambiental, pero eu penso que o máis importante é ese número de proveedores, ese número de persoas, e despois, é verdade que a cifra de ventas o ano pasado foi de 1.300 millóns, tamén son moitas tendas, son 284 puntos de venta en Galicia, Asturias e Castilla e León. Aquí está a rede comercial e como está distribuída. Aquí estarían as plataformas logísticas que temos en Galicia para poder chegar a todos os supermercados con eses produtos frescos a diario e tamén coa alimentación de seco. E despois, unha parte moi importante para nós é o cliente, está no centro de todo, é a razón da nosa asistencia. Temos máis de 1 millón de clientes que temos datos deles gracias á tarxeta Eroski Club, que ofrece tamén moitas ventaxes. Os valores corporativos, que é o que nos diferencia como empresa e que temos dende o comienzo da empresa, é o trato familiar ou cercano, o compromiso e implicación coas persoas, a innovación, a aposta polos proveedores locais, que falábamos agora, e a responsabilidade social. Que é importante, o que penso que pode ser importante neste foro? Porque para nós é unha aposta firme dende fai anos a comunicación bilingüe nas tendas, a etiqueta plurilingüe nos produtos de marca propia, que comentábamos antes, e o apoio á cultura galega, que dende fai unos anos empezamos a introducirnos, e penso que aquí temos moito percorrido para mellorar, igual que na parte da comunicación en galego, pero non nas nosas tendas, ao final, en moitísimas das tendas, en a maioría das tendas, os equipos falan en galego, porque a lingua madre, sobre todo cando vamos ya a zonas máis rurais, pois está como moi integrado. Que queda? A parte máis corporativa, a parte de enviar emails e demais, que cada vez hai máis galegoparlantes, pero é verdade que aí temos que dar o salto e a comunicación interna facela en galego e en castelán, polo menos que convivan os dous idiomas, non? E tamén nas redes sociais, pois tamén penso que aí temos que seguir ahondando e seguir mellorando, con lo cual temos área de mellora. Xa estaría, moitísimas gracias. Non sei se te dou para atrás, aquí. Moitas gracias, Gabriel, sobre todo por cumprir tan ben co tempo establecido. Paso entón agora a quenda de palabra a don Pedro Boquete, o director executivo. Vou a ser menos entretenido. Bueno. Tampouco traigo presentación. De todas formas, se vos aburro e queredes buscar durante a miña intervención no smartphone Leita 2, aproveito para facer publicidade e que busquedes o produto. Bueno, non somos unha empresa moi recente, en realidad eu son o director executivo, pero quen forma esta empresa son as explotacións máis innovadoras de Galicia. Explotacións que no ano 16 deronse conta de que no sector lácteo estaba habendo unha serie de problemas. O primeiro era
que o precio do leite non dependía deles, non dependía das industrias, non quero dicir das distribuidoras, porque está Vegalsa, pero sí das industrias e tamén da distribución pola potenciación das marcas blancas, etc. Pero había outros temas máis complicados, que era primeiro había un 25% da xente que decía que lle sentaba mal o leite e sin embargo había un 5% que era intolerante á lactosa. Por outra parte, había un descenso que era casi coincidente con ese 25% no consumo de leite nos últimos 20 anos e creíamos que esas explotacións deberían facer algo para mudar eso. Esas explotacións uníronse e crearon unha empresa, unha sociedade limitada, non unha cooperativa, que o que se lle atribuye sempre aos gandeiros, non, crearon unha sociedade limitada para intentar comercializar directamente o seu leite. E primeiro fixerono con leite convencional e, efectivamente, apoiáronse nunha serie de distribucións que foron as primeiras en acoller esas marcas. Teño que reconocer que a primeira distribuidora que nos acolliu cos brazos abertos, e iso hai que decirlo, foi Vegalsa. É dicir, entramos sin problema ningún e é difícil colocar unha leite convencional nun lineal que está plagado de marcas e que necesitan metros e metros para vender. Nos queríamos colocar nese lineal que a idea de, en 4 ou 5 anos, sacar ao mercado algo absolutamente revolucionario. E durante 4 anos estuvemos traballando en sacar algo que non existe en ninguna outra marca en Galicia ni no resto do Estado e que é un fito a nivel europeo, que é o leite A2. Outro día na presentación, que te agradezco, pero que me fixo Carballido en Ribadavia, en unha entrega do Premio Bacelos de Prata, fixo unha especie de spot publicitario no que decía que él mismo, o presentador, era consumidor de leite A2 e gustoume máis que me promocionases co do corno, non? Ben, en todo caso, desde esa data fixemos algunhas cousas, non só sacar o leite A2, aproveito para que busquedes cando terminedes o leite A2, senón que fixemos máis. No ano 16, o leite que se etiquetaba en Galicia etiquetábase normalmente en castelán ou como moito en bilingüe. Todo, nos preguntábamos outro día en Ribadavia por que etiquetamos en galego e a verdade é que foi algo que non se planteou nunca. É dicir, no Consello de Dirección falase en galego, todos os nosos socios falan galego nas súas casas, parecía lógico que vendendo leite, pois venderamos ou poñeramos ou etiquetáramos en galego. Pero aquilo chamou algo a atención, de feito, houve algunha xente que nos dixo que non deberíamos etiquetar, incluso algunha distribuidora, que nos decía que era arriesgado etiquetar en galego. Hoxe etiquetan a maioría das marcas de leite en galego. Básicamente porque peleamos por un mercado en Galicia por ser quen é a marca máis galega de todas as galegas. E nós realmente queremos salirnos de aí. É dicir, creo que xa demostramos un pouco que o noso non é utilizar a lingua en Nadal nun anuncio de televisión. Creo que fixemos cousas non só do apoio da lingua, sino un apoio da cultura desde o cinema, non só o corno, Melancolía, ONS, Festival de Cans, festivales todos e tal. Creo que apoiamos moi por encima da medida das nosas posibilidades e é certo que o apoio incondicional dos nosos socios e que son gandeiros e que non lles importa que invirtamos en cultura, e máis, están encantados de que invirtamos en cultura e que fagamos imaxe de macrocultura. Creo que nós ahora, é dicir, esa loita por ser os galegos máis galegos de todos os galegos, queremos abandonalo e vamos a dar un salto a nivel estatal, espero co apoio de Vegalsa con Eroski. Vamos a salir a nivel estatal, estámoslo facendo xa, salimos etiquetados íntegramente en galego, vamos a salir cunha campaña a nivel estatal, non só en redes, sino en televisión, tamén en galego, porque creemos
hai que ser, creo que a nosa lingua creo que nos diferencia, e creo que ademais creo que non basta con decir que teño un sello de marca de calidade galega 100%, etc. Creo que hai que demostrar algo máis, e creo que se nos aproveitamos de que somos galegos e de que Galicia produce produtos agroalimentarios de calidade, creo que estamos na obriga de, aproveitándonos deso, de devolverlle algo ao noso país. Vámoslo a facer, saldremos a nivel estatal, intentaremos ser máis galegos no resto do Estado e incluso no resto da... Gracias. Pois, paso un pouco a presentar a... Non sei que necesitaba a presentación, non sei se teño que ir para ali... Pois, se non me podes cambiar, sí. Aquí a don Antón Insua, coordinador técnico de COP57, como vos decía antes, cooperativa que está detrás de proxectos como a Semente ou Numax. Vale, bueno, boas tardes todos a todos, estamos na hora difícil esta da sobremesa, pero o primeiro agradecer ao Consello da Cultura Galega e aproveitar a parabenizar esos 40 anos de existencia, o convite para estar hoxe aquí e traer, vamos dicir así, unha experiencia se cadra algo exótica ou pouco coñecida do mundo das finanzas e do mundo das finanzas aquí en Galiza. Agrademe moito estar aquí, porque 40 anos non, pero con Víctor coincidíamos levando as cativas á escola infantil. Alá co Bernardo, pois pola Mariña, nos tempos da universidade, ou con Susana tamén. Con Charo, pois no claustro universitario, non sei que, e con Xoselois, pois na facultade tamén da cuestión dos estudos, entón, bueno, pois que eso, que vemos que estamos así moi en familia, e, bueno, con Emi que xa estamos nunha relación máis de día a día ou chamañeques, non? Entón, bueno, eso, que me congratula, como dicía outro, estar aquí, e, bueno, e trasladarvos un pouquiño esta idea. Procurei cinxirme aos 30 minutos que me dixeron que tiña, e vamos a... Bueno, que é COP57? COP57 é unha cooperativa de servizos financeiros. Non é un banco, nin é unha caixa de crédito, nin unha cooperativa de crédito, é unha cooperativa de servizos financeiros. E en que consiste? Consiste en coller a forro da sociedade civil e canalizalo única e exclusivamente a entidades de economía social e solidaria. De onde nace? Nace, despois dun proceso de reflexión que veu dunha loita sindical en Cataluña. No ano 95 se constitue COP57 e previamente se constitue grazas a que durante moitísimos anos traballadores e traballadoras da editorial Bruguera, que pechaba con un ERE extintivo daquela, pois levaron unha loita intentando primeiro manter os postos de traballo, despois conseguindo mellores indemnizacións e chegaron a gañar en casación no Supremo, unhas condicións moitísimo máis ventaxosas das que inicialmente daba a empresa cando decidiu pechar a fábrica. Entón, a raíz de aí, pois eso, xestouse o que era a COP57 e xestouse por dúas razóns. Unha era devolver a toda a sociedade civil que durante tantos anos estivo acompañando a toda esa masa de traballadores e traballadoras, devolver en termos de gratitude pois todo ese esforzo e ese apoio en como podemos apoiarnos. E ao mesmo tempo facelo coincidir cunha realidade que a día de hoxe mesmo, que tamén sigue existindo, que é a dificultade que teñen os proxectos de economía social e solidaria para acceder ao financiamento, mesmo honradas excepcións e demais, pero sigue sendo, en líneas xerais, unha dificultade obxectiva. Entonces, dese proceso nace COP57, cuns principios de funcionamento que tedes aí, que van ser, por un lado, a cuestión dos principios cooperativos, da Alianza Cooperativa Internacional, pero tamén os principios das finanzas éticas en termos de transparencia e, sobre todo, no sector bancario no que, digamos, nos movemos, no sector das finanzas, co tema da confianza como un elemento moi importante. E para nós, para tamén dar esa confianza, o problema ou a cuestión era facelo con transparencia, traballando en rede e sempre cunha perspectiva de arraigamento no territorio. E iso, digamos, que vai enlazado xa co logo, co título da xornada ou da charla, é moi importante para nós. É dicir, que COP57 ten moi claro onde está, precisamente pola capacidade que ten de ter presencia nos territorios. E iso vai condicionar, xa desde que naceu hasta o día de hoxe, cales son tamén as linguas vehiculares, os usos idiomáticos que se van a utilizar en COP57. En eses termos, precisamente,
tanto nos estatutos como neses principios da Alianza Cooperativa Internacional está o interese pola comunidade ou, literalmente, nos estatutos pon respetar e fomentar as diversas realidades culturais e as súas formas de expresión. Nese paraugas cabía un pouquiño todo. Pero sí que tiven a curiosidade, antes de vir a esta charla, de prepararla, de falar con socias e persoas fundadoras de COP57. Xa xente bastante maior, non? Os conte de que fai máis de 25 anos e a xente que igual naquela xa estaba a altura de traballar con 50, 40 anos, pois, bueno, é xente que xa maior, e lles preguntaba sobre o tema do idioma. Si cando se constituíu en Cataluña, pois houbo algún tipo de problemática a hora de definir cal vai ser a lingua de uso habitual en COP57. Foi o catalán, e precisamente o que me dicía que estaba tan normalizado o uso, digamos, do idioma catalán, digamos, no sector e no mundo empresarial e social naquela altura, que mesmo habendo castelán falantes, sobre todo na base traballadora e non tanto nos cargos directivos desa editorial Bruguera, pero que sí que o idioma no que COP57 apostou por facer a súa andaina era en catalán. E isto, se digo, fai máis de 25 anos e en Cataluña. Que pasa? Que despois COP57 foi medrando. E foi medrando, vamos decir, porque foron caendo as pezas de dominó. E foron caendo porque en Aragón empezou a haber un tecido social necesitado de financiamento, empezou a haber unha inquedanza por que se fai con o diñeiro, como podemos facer ou usar o diñeiro de outra maneira distinta, e aí naceu COP57 Aragón, despois veu Madrid, despois Andalucía, e finalmente no 2009 xa naceu COP57 Galicia. Ese é o mapa de onde estamos instalados, ou onde temos presencia, e a presencia responde a que hai masa crítica tanto de persoas aforradoras como de entidades socias de servicios que son as que usan os servicios financeiros que ofrece COP57. Este é un organigrama do que é a cooperativa, donde hai uns órganos de dirección, Asamblea Xeral, Consello Rector, e eso se replica a nivel micro en cada unha das seccións territoriais. Entonces, en Galicia, temos a nosa Asamblea de Sección, o Consello de Sección, e 2 ou 3 estruturas que son funcionais ao que é o funcionamento ordinario da cooperativa. Quen pode ser socio ou socia de COP57? Socios de servizos que utilizan os servizos que ofrece a cooperativa, que únicamente son entidades de economía social e solidaria, non autónomos, non SLs, non SAs. E, por outro lado, quen pode ser tamén socio de COP57? Persoas físicas que son colaboradoras, que non van poder acceder a financiamento de COP57, pero que justamente o que van é poñer os cartos en COP57 para que se financie ese tipo de proxectos de economía social e solidaria. Temos, digamos, as dúas patas da estrutura, por un lado aforrar en COP57 e por outro lado financiarse en COP57, vou apurando, e, digamos, na parte que ten que ver co uso da lingua ou que uso se fan da lingua a nivel externo, o comentaba na entrevista nas previas dos vídeos que o que claramente hai unha especie de autoxestión en cada un dos territorios. O mesmo que en Cataluña apostaron polo catalán e xa, digamos, tamén introduciron o castelán, porque xa empezou a ver en Aragón utilizaban o castelán, pois ese recurso como un recurso doble. En Euskadi, por exemplo, utilizan o castelán e máis euskera, e en Galicia o que utilizamos, digamos, de base única e exclusivamente é o galego. Fora de que os recursos, tanto materiais como divulgativos, estén noutros idiomas, simplemente que cada quen fai a divulgación, tanto nas redes sociais como a través de página web, cada un co seu idioma. Esa é a página web, o cabezallo da página web de COP57, e como vedes está en 4 idiomas: catalá, castelán, galego e euskera. Están os asturianos que tamén queren poñer aí o bable, pero hai un problema aí técnico de como facer esas traduccións. Esta é a página web tamén da Fundación COP57, que depende da cooperativa, donde tamén se utilizan os 4 idiomas como elementos referenciais. E a nivel interno todo se utiliza, digamos, segundo o que cada sección territorial decide utilizar. Aquí en Galicia é fundamental e únicamente en galego, tanto as actas dos órganos sociais, como os contratos das operacións que facemos, como a comunicación oral ou escrita que se fai coas persoas socias. E despois trouxemos aquí, porque xa me parecía de baixar un poquinho máis ao terreno de, vale, sí, pois o tema da lingua no uso como entidade, pero tamén incluso indo máis alá. É dicir, que o que promovemos é precisamente transformación social, financiamos proxectos que nos parecen interesantes para a sociedade desde o punto de vista medioambiental, social, etc. E unha dos elementos aquí en Galicia que valoramos é como desde as entidades de economía social se pode transformar e mellorar a sociedade. Entón, claramente, o tema de potenciar o uso da lingua minorizada, que é en Galicia, que desgraciadamente xa estamos
xa estamos ahora claramente minorizados no uso do galego, pois precisamente aquelas entidades que fan bandeira e que fan, digamos, unha aposta polo uso do idioma, pois tamén son entidades que COP57 financia. Este é o caso de Numas, que sabedes que foi un cine que se abriu xa fai uns no 14, me parece que foi, en Compostela. Bueno, pois COP57 financiou os 300.000 euros que costou a reforma do local e a arranque desta cooperativa no seu día. Outros dous proxectos que tamén financia a COP57 ou financiou, digamos, recentemente son as sementes, tanto a de Trasancos como a de Compostela, facilitando o ben a compra e reforma dese local de Moas, donde, pois eso, tamén nun ensino que non me quería quedar incluso no tema do idioma, porque vai máis alá, vai tamén coa cuestión da pedagogía, do sistema de ensinanza Montessori, etc., que, digamos, nas sementes, pois tamén implementa para o seu alumnado. E, finalmente, poñía tamén outro exemplo claro dunha aposta polo tema do idioma, que esta é unha editorial, unha cooperativa que edita única e exclusivamente en galego e ademais o fai tamén con outros valores, que é dicir que toda a edición impresa que fan a fan en papel ecolóxico, sin plastificado, etc., co cal, bueno, pois, e aparte o contido das propias publicacións, e aí vos puxen un exemplo, pois, bueno, pois de debates e demais que foron publicando sobre o futuro da lingua galega na mocidade. Ya está aí. Perdón pola extensión. Nada. Moitas grazas, Antonio. Ben, para rematar, pois, don José Antonio Méndez Álvarez Cedrón, director xeral de Caixa Rural Galega, seguimos un pouco nos servizos financeiros. Moi ben, moitas gracias. Bueno, non sei como empezar, porque recibí moitas flores xa antes de empezar. En primeiro lugar, agradecer ao Consello da Cultura Galega que nos tivese en conta para estas xornadas. Bueno, somos un pequeno actor financiero. Neste caso, nós non temos que competir porque somos a única entidade con socios galegos. O sea, que eso levámoslo xa no noso ADN, non? Para comentar un pouco cal foi a evolución do uso do idioma galego na nosa compañía, pois gustaríame primeiro explicar un pouco cal foi os inicios da Caixa. A Caixa fundouse no ano 66 como continuación, bueno, de algunhas actividades. Cando falabas do tema de COP57, recordaba eu, bueno, pois os meus compañeros que xa están jubilados, que falaban o que chamaban as hermandades de labradores, que eran algo parecido, no? Que pois nas pequenas vilas de Lugo pois había unha sorte de posta en común de recursos para financiar pequenas inversións no agro, porque as caixas de aforro e os bancos pois non lle prestaban moita atención. Estamos falando dos anos 60 e principio dos 70, no cal se produxo pois a primeira gran transformación do agro galego, bueno, pois que a compra dos primeiros tractores, os primeiros arados de vertedera. Entón, aí xurdiron, mesmo tamén a través de cooperativas agrarias, pois a necesidade de ter un instrumento que financiase toda esa actividade. E así transcurriron pois as dúas primeiras décadas de existencia da Caixa, hasta os anos 80, que, bueno, xa quedan un pouco lonxe, pero houve unha crise moi importante no sector financiero español, con moitos bancos que tiveron moitos problemas polas súas participacións industriais. As nosas caixas estaban ben, pero foron obxecto de desexo das administracións a través do Banco de Crédito Agrícola de ser absorbidas e integrarnos no que foi Argentaria. Estou falando de prehistoria financiera, que depois acabou no BBVA de Argentaria. Pero aí houve, a verdade, chamamos nós os pais da patria, pois tiveron, pois eu creo que a gran idea de facer unhos viaxes por Europa e ver estes movimentos de cooperativismo de crédito e ver en que modelo nos deberíamos de reflexar. E, bueno, como conclusión destes viaxes, decidiron facer algo parecido que fan os alemáns. Constituíron o que é o Grupo Caja Rural, que na actualidade agrupa 30 caixas como a nosa. Nós actualmente somos, por tamaño e número, 14 das 30 que hai. Hai caixas aproximadamente como 10 veces máis grandes que a nosa e algunha 20 veces máis pequena, con cal é un grupo moi amplio. E este grupo o que busca é pois darnos da competitividade necesaria para actuar neste mercado hiperglobalizado dos servicios financeiros.
todos por nós solos somos moi relevantes nas zonas nas que nos actuamos, pero pouco relevantes individualmente nun mercado globalizado. Entonces, a partir dos anos 80, foi este grupo que hoxe estructúrase en tres patas fundamentales. Temos un banco común para todas as caixas que nos fai uns servicios financeiros de gran escala, unha compañía de seguros para todo o tema de seguros, de todo tipo de vida, de hogar e agrarios, e despois tamén temos unha central informática que non só dá servizos ás caixas rurales, senón a un montón de bancos pequenos que traballan en España, fundamentalmente tamén bancos estranxeiros que se queren situar en España. Tradicionalmente, nos éramos a Caja Rural Provincial de Lugo. A principios dos 80 cambiamos o nome por Caixa Rural de Lugo e posteriormente, cando ampliamos o noso ámbito de actuación a toda a comunidade autónoma, pasamos a ser Caixa Rural Galega. Ben é certo que o único que tiñamos en galego era o nome, porque o estar incluídos neste centro informático, pois, lóxicamente, as cousas vimos do campo, somos aforradores, o tema dos gastos sempre está moi aquilatado e só tiñamos unha informática en castelán. A medida que algunhas caixas de Levante empezaron a ter moitos clientes estranxeiros, pois adaptamos aos nosos sistemas o alemán e o inglés, porque tiñamos no conxunto do grupo moitos máis clientes que falaran alemán ou falaran inglés. Posteriormente, a Caixa Rural de Navarra expandiuse un pouco, sobre todo pola provincia de Guipúzcoa, e empezou a ter clientes que demandaban o euskera. E, como era unha caixa moito máis grande que a nosa, despois explicarei como se toman as decisións no grupo, non? Pois tiñamos o euskera, hasta que chegou un momento en que tiñamos xa todas, en Cataluña hai menos caixas, pero tamén chegou un momento en que se traduxo o catalán, pero chegou un momento en que tiñamos varios idiomas estranxeiros, varios idiomas do Estado español, pero non estaba o galego. Claro, nosas decisións as tomamos por unanimidade, non por unanimidade, pero, digamos, cando alguén fai unha petición ao noso centro informático, vai sumando partes do capital hasta que se chegue a un nivel no cual se desenrola o proxecto. Para desenrolar un novo préstamo hipotecario, pois, había unanimidade ou unha maioría absoluta. Para facer o tema do inglés, pois tamén, porque había moitas caixas que o demandaban, pero para o galego estábamos nós só. Hasta que chegou o momento que eu dixen, mira, isto hai que resolverlo de alguna maneira porque estáme generando un problema social. Nós temos unha política moi transparente cos nosos socios, temos 20.000 socios e todos os anos facemos unhas xuntas preparatorias nos cales, damos conta aos nosos socios da actividade. E era unha demanda moi generalizada de que tuveramos a nosa. E iso é verdad que teño que reconocer que o director de RSI, da nosa compañía informática, dixo isto, hai que arreglar. Tesme que buscar a alguén que nos traduzca a todos os... E aquí tamén teño que reconocer que Valentín, a través da Dirección Xeral de Política Lingüística, puxo todos os medios e conseguimos traducir en pouco tempo, en poucos meses. De xeito que hoxe, pois todo o que é a comunicación, digamos, comercial cos nosos clientes, pois efectúase en galego ou en castelán, según o cliente o desexa, pode elixir. E ben, é certo aquí, creo que xogan tamén as inercias, é certo que ano a ano aumenta a porcentaxe de xente que o ten en galego, pero tamén pode ser que moitos galegofalantes tradicionalmente tuveran en castelán e van tardando en pasar. No tema das redes que comunicamos xa non o pensamos, directamente as temos só en galego. A comunicación oral entre os empregados maioritariamente en galego. E despois, en tareas a facer, pois, coincido co representante tamén de Eroski, a nosa comunicación interna todavía é maioritariamente en castelán. Os contratos, digamos, internos que nós temos están totalmente traducidos ao galego, pero, sin embargo, todavía encontramos con algunhas, por exemplo, escrituras de hipotecas, algúns notarios, pois poñen algunha complicación. Cos xulgados, ainda que teóricamente podemos nos comunicar sin ningún problema en galego,
temos a sensación de que aínda son máis lentos, que é algo impresionante no siglo XXI, pero danos a impresión de que aínda se as reclamacións as poñemos en galego, pois que son todavía un pouco máis lentas. E esa é un pouco a situación na que estamos. Por que o facemos así? Bueno, primeiro, por algo natural, como dixen antes, unha parte importante dos nosos clientes falan galego, unha parte importante dos nosos empregados falan galego, e tampouco podo ocultar que o feito de usar o galego tamén vai moi ben sellado a nosa estrategia. Nós somos unha cooperativa con intereses exclusivamente en Galicia, os nosos socios só están en Galicia, non temos, como suelo decir eu, moitos intereses máis os que podamos ter con outras caixas máis alá de Piedrafita, co cal o uso do galego pois incardina moi ben na nosa estrategia comercial e na nosa proposta de valor. E así entendemos que os nosos clientes isto o valoran pois, bueno, eu creo que moi positivamente. E nada máis, quedo a disposición por se hai alguna pregunta, alguna aclaración. Moi ben, pois moitas grazas. Pois nada, xa vedes que son moi guiadiños, como a reloxos. Entón, imos pasar a unha especie de quenda de preguntas. Espero que se xere un debate ben froitífero. Eu, de momento, porque sei que isto é difícil comezar, vou empezar eu, vou seguindo a quenda vou empezar con Gabriela, coa representante de Eroski Vegalsa. Falaba antes dos espazos eses de indiferenza, eu vou falar tamén un pouco dos espazos de contradición, non? E falo dos espazos de contradición nunha empresa como a túa porque, igual que nos espazos físicos, a presenza do galego realmente está como normalizada, é moi sorprendente que no espazo virtual, eu que fozo moito por aí, me encontro o galego só reducido a un uso quase, digamos, festivo, folclórico, se polo 25 de xullo, se polo San Xoán. Claro, entón pareceme un tanto contradictorio, non? Non sei se é algo que vos xa reflexionastes sobre ese tema, se tedes algunha perspectiva de cambiar isto, de seguir igual, como contemplades desde o interior da empresa, ese aspecto. Estou totalmente de acordo contigo, Xaime, sí que pasa, a verdade é que falábamos antes, non? E dicíamos que, o micro, escoitase agora, que nos na maioría das tendas falase en lingua galega. É verdade que quizás na sede, que en este caso está en Coruña, pois non está tan extendido, pero é verdade que na parte digital, bueno, pois como que está máis, non? Algo que é totalmente natural, que é ir polos pasillos, ou ir a unha tenda, ou ir ás reunións de clientes que temos diarias, falar en galego e despois chegas a esa parte, non, digital, e non está. Bueno, a verdade é que na parte digital, primeiro, temos un camino para percorrer en canto á comunicación, das dúas maneiras, o sea, tanto en castelán xa como en galego, e a verdade é que sí que é verdade que plantéxanos sempre dende outros departamentos. A dúbida é un pouco, bueno, pero é que se temos tendas en Asturias e Castilla e León, que facemos? Porque se comunicamos en galego, pois estos clientes, claro, para nós entendemos que a maioría está en Galicia, entón a nosa aposta sería nos dous, e se non se pode, primeiro apostar polo galego. Bueno, aí estamos. En que punto estades da reflexión e do debate? Estamos, eu espero que se consega pronto, que no punto de venta tamén, cando vayamos a outros sitios, pois que tamén estén nesos dos idiomas. Eu creo que é un debate necesario, que é un debate complicado tamén, porque non deixa de ser unha empresa privada, e isto sérveme un pouco para ligalo co que decía aquí no vídeo promocional o representante de Leite, que decía que usar o galego tamén tiña os seus riscos, e quería que nos falase entón de que riscos ten para a súa empresa usar o galego. Xa sabemos das vantaxes, que están sendo moitas. Cales son os riscos? Que iso é interesante, non ver todo así de color. Cales son os riscos? Usalo en Galicia ningún.
Pois xa é algo. Claro, que non hai ningún risco. O que sí ten risco, e creo que tamén o dixen, non sei se se recolle, porque a verdade que non me vin, sí ten risco sacar un produto como leite A2 e sacalo en galego. Por qué? Porque non existe o leite A2 no resto do Estado. Entonces, nos fixemos unha campaña publicitaria, por certo, o publicista era catalán, porque non sabíamos moi ben como colocar o noso produto, non sabíamos se o tiñamos que colocar como unha leite especial, como unha leite convencional. Nos creemos que é a leite que ten que ser e que creemos que é a leite que vai a ser. Primeiro, porque é unha alternativa de rentabilidade pos gandeiros, é a primeira vez que os gandeiros deciden o precio do leite, é dicir, están cobrando ese leite 5 céntimos máis, é dicir, non se beneficia dese leite a industria nin a distribución, beneficia o gandeiro, que non por botarlle uns polvos, é dicir, que é leite sin lactosa, se cobra máis, sino que é unha leite que se produce de forma diferenciada, porque houve que facer un traballo durante 5 anos, separando de forma natural o ganado, para producir solamente ese leite, un leite que é moito máis digestivo, que é moito máis natural e que ten moita maior calidade, non? Sacar ese leite ao mercado que non existe no resto do Estado, o máis fácil houbera sido que a xente poñer leche A2, porque o ámbito de consumo, onde está o consumo realmente non é en Galicia, que nos peleamos 4 marcas por todo por estes consumidores, en 33.000 núcleos de población, con grandes costes de distribución, etcétera. Donde está o consumo en Madrid, en Barcelona, fora de aquí. E é máis complicado salir con unha lingua que moita da xente non a conoce. Se conocedes o noso envase, fixos un esforzo para intentar que calquer foráneo sea capaz de entender o galego, sea capaz de entender o que é o leite A2 no propio envase. Creo que calquera con un mínimo de formación de fora incluso pode entender. Pero nós non queríamos renunciar a esa identidade de Galicia ainda salindo fora do Estado. Ten risco? Sí, porque se ti metes en Siri, e a nosa campaña era Siri, que é o leite A2A2, ou Alexia, que é o leite A2A2, esa foi a nosa campaña inicial. Se ti metes eso en Siri, que ademais coincidiu cun famoso vídeo dunha nena falando do Siri e tal, pero foi casualidade, pois, se metes, normalmente te mete a leite brasileiro, etcétera, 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 o portugués, é moi difícil que tal. Ahora conseguimos que se metes leite A2, se salga algún artigo de leche A2 en el diario, en el país, etcétera, etcétera, etcétera. Creo que é arriesgado no sentido que é moito máis difícil de vender este produto e de chegar á xente, porque xa é difícil explicar o que é e explicarlo nunha lingua que non é do consumidor, ten o seu risco, evidentemente, non? Entón, entendo que non... Hasta o punto, déxame contar unha anécdota, porque isto sí que... O día que salimos ao mercado, hai distribucións que ten evidentemente centro de distribución fora de Galicia. E chamaronos por teléfono no primeiro camión que chegou a Benavente, dicindo: Pedro, equivocaste, mandastes leite en galego para Zamora. E eu, non, é que vai en galego, para Zamora tamén vai en galego. E dice, bueno, é que non sei como se enterará isto, nós de política non queremos saber nada. Non intentei explicarlle máis. Pero que quería preguntarse entón, dende a empresa, entendedes de algún xeito que a lingua non é, neste caso, un garante de prestixio dun produto prestixioso? Non, nós queremos que sea... Queremos que no resto do Estado se identifique a mellor leite como a leite galega e leite A2. Entón, para identificala, utilizamos nese sentido a lingua. É dicir, todo o mundo ten que saber que a primeira leite que se fixo no Estado español A2 é galega, é de leite. E con eso xogamos tamén ca marca. Creo que é a forma de facelo. Creo que todo o mundo sabe a nivel estatal que a primeira leche que saliu sin lactosa era vasca,
creo que ten que saber que o mellor leite posible que se pode vender hoxe se fai en Galicia e se fai cun elemento diferenciador ou chegamos diferenciando esa leite A2 ca nosa lingua, claro. Bueno, vou facer simplemente outra pregunta que vai basicamente dirixida a que as dúas empresas que teñen empregados que atenden ao público e ese desde a dirección da empresa se hai algunha orde, algunha advertencia, algún consello de como os vosos empregados que atenden ao público deban dirixirse ao público. Comento? Nós ninguna. O sea, responder no idioma no cal ou ben teñen solicitado eles. O sea, nos nosos sistemas informáticos aparece como un dato máis do cliente cando nós tecleamos no terminal o NIF da persona, aparece o idioma no cal te queda relación e normalmente, pois... Pero nós non temos, non temos conflicto con isto. Os poucos conflictos que tuvemos ca lingua foi estes que comentei antes, que era algo que era irresoluble, que o cliente tiña toda a razón. O sea, non podemos ser a Caixa Rural Galega, non podemos estar tan vinculados ao territorio, non podemos ter esa proposta de valor de decir, bueno, somos un banco daqui para a xente daqui, que deixamos os beneficios aquí, que financiamos, digamos, os proxectos que hai aquí e que a través dos nosos fondos de educación e promoción financiamos actividades culturais, deportivas, sociais, etc. E non poder falar en galego. Estou a dicir, chegamos a isto que comentabas antes dunha contradición. Pero salvo niso, nunca foi conflictivo isto, non houve nunca problemas, nin tampouco agora, digamos, o vai haber co tema das redes. Estou convencido que ningún castelán parlante nos vai dicir que o Instagram está en galego. Estou convencido de que non. Podemos regularlo, todo o contrario. Levamos 15 días, non, o sea, que os galegofarlantes vailles parecer fenomenal, pero polo menos a nosa experiencia hasta o momento, dices ben que levamos pouco tempo ao tema das redes sociais, pero estou convencido que isto non vai ser conflictivo no noso caso. E estou convencido que é un atributo positivo, é dicir, que redondea moi ben todo o que é a nosa proposta de valor comercial. Pola nosa parte, pois o mesmo, nunca hubo unha orden contraria a falar na lingua que cada quen sentase cómodo, neste caso galego. Todo o contrario, penso que é un valor engadido e que para os clientes é o valor de que calquer persona que entre por a porta se va a poder comunicar no idioma que fale, pero incluso máis aló, non? Agora pois estamos con un proxecto con a Federación de Persoas Sordas tamén para poder atender a unha persoa con discapacidade, en este caso auditiva, ou tamén fixemos o ano pasado unha guía con a Fundación 11 para poder atender a persoas. Entón, penso que o que temos que ser inclusivos e, por suposto, o idioma, usar o galego é un valor engadido, nunca pode restar, todo o contrario. E temos que apoiar o uso da lingua de diferentes áreas. Eu é que penso moitas veces, cando me acerco a un comercio así, cando hai tanta liberdade, sempre penso, ben, entón, o primeiro que fale é o que ten a maior posibilidade, non, de seguir empregando a súa lingua. E penso moitas veces, cando me acerco a persoas que están na caixa, que se son eu o primeiro que falo, moitas veces respóndeme na lingua na que eu falo, pero moitas veces non sucede así. Entón, son as persoas de caixas que falan e moitas veces do outro lado a educación parece que ven sempre do outro lado. Entón, ao mellor estaría ben de algún xeito incentivar que esas persoas que teñen unha cara pública pois intenten tamén nesa responsabilidade, dentro desa responsabilidade social que tedes tamén como empresa cara á lingua, pois ese primeiro intercambio, ese primeiro contacto co cliente, pois sería moi de agradecer que fose en galego, despois xa... Porque, como dixo, creo que aquí foi Pedro, eles non notan que co galego, que acabo de dicir, el teña ningún problema en Galicia. Entón, sería un elemento de cohesión, tamén do que falaba o reitor desta universidade, un elemento máis de cohesión, non? Non sei. Agardo que lles fagades algunha pregunta, entón, se queredes, porque estaría ben.
Sí. Sí, Sí, adelante. ven o micrófono aí. Hola, boa vida. Se oi? Sí, sí. Eu por facer un pouco de abogado do diálogo, porque claro, estamos aquí en familia, todos nos queremos moito, todos nos levamos moi ben, estamos fantásticos, promovemos moitas cousas. Non sei se tedes contemplado nas empresas que nestes últimos anos a sociedade, digamos, vai mudando tamén en determinados aspectos vinculados co que a cultura e máis en concreto coa lingua. Entón, non sei se estades contemplando pois eso, estrategias ou respostas, digamos, a xente que acabamos de ver ahora mesmo, creo que a nivel de congreso e todas estas cousas, como xente que xa ni siquiera está disposta a escoitar a quen traduce ou a quen interpreta. Entón, non sei se tedes contemplado, digamos, que isto tamén pode empezar a pasar nas tendas, nas oficinas, ou eso. Non, eu, a ver, un pouco o que comentaba antes, a nosa experiencia na Caixa é que eu creo que a inercia xoga un papel moi importante, non? E aínda que, como decía Antón, ao mellor o galego este perdendo algo de cuota de mercado, se pode dicir, no que a nos respecta está aumentando. Ben pode ser por este efecto que decía antes de que moitas persoas que tradicionalmente pois tiñan unha relación comercial coa Caixa en castelán vanse decatando de que xa poden ter en galego e optan por traspasar. Pero, por exemplo, poño un exemplo, nós todos os anos editamos uns 3.000, 3.500 exemplares da nosa memoria anual. Tradicionalmente, lóxicamente, era en castelán. E fará, pois, cando empezou este proceso de traducir, fará 10 ou 12 anos, empezamos a facer algúns exemplares en galego, bueno, pois que enviábamos a institucións. Hoxe a maioría está en galego. E prácticamente só mandamos en castelán as que enviamos pois a organismos reguladores de Madrid ou ben a outras caixas rurales. Agora debe estar por 85-15. Non digo que isto seña un reflexo do que este pasando na sociedade. Probablemente non seña así. Ora, a nosa experiencia, insisto, é de absoluta, non sei como chamar, unha situación absolutamente pacífica e nada conflictiva. E todas as medidas que tomamos neste sentido son ben recibidas. Hai algunhas que, como dixen antes, son difíciles de tomar, tema dos xulgados, tema de préstamos hipotecarios o que requiran de intervención notarial. Aí sí que temos máis problemas, bueno, ou nunha actividade como a nosa moi regulada, pois, lóxicamente, toda a información que nos enviamos ao Banco de España, a Comisión Nacional do Mercado de Valores, etc., eso está todo en castelán, pero tampouco creo que tuvese un efecto normalizador moi grande pois facer todas esas comunicacións en galego, pero, insisto, esa é un pouco a nosa visión. Entón, Sí, eu creo que o tema da lingua é unha cuestión política, claramente. Como outros ámbitos da vida, o mesmo que o da eutanasia, o mesmo que o do aborto. Claro, primeiro hai que garantir que existe o dereito, entón que hai dereitos lingüísticos para usar un idioma na vida cotiá, coa administración, etc., no notario, non sei que non se che pode negar, porque hai un marco que regula eso e que facilita, pero é como todo vontade política de querer facer que eso se cumpla. Pero, perdón pola interrupción, non se discute que tú podes presentar unha demanda en galego, pero todos sabemos que vai ir menos engrasado o trámite, non sei se me explico, e iso é unha desgracia, pero esa é a realidade que hoxe, no século XXI, temos. Pero por eso digo que é unha cuestión política, e eu justamente creo que
que cada quen das entidades que estamos aquí pois poderá velo en perspectiva pois aos seus consumidores e como afecta justamente unha cousa simbólica como é que se utilicen as 4 linguas no Parlamento do Estado, non? E que eso o que xenera son dúas direccións, unhas que dicen joder, pois vou entender perfectamente un etiquetaxe en galego porque eso é un idioma máis e o entendo como riqueza e entonces o vexo con outros 3 idiomas e é riqueza e vai haber outros que, desgraciadamente, neste momento, outros son moitos outros e outras que o van ver como isto non é un agravio a la unidade de España e non sei que máis historias. Entón, precisamente eu creo que eso, que Nana terán que fiar finos, sobre todo, os que van a un objetivo de gran consumo, non? A grandes consumidores con produtos, e eu, o que decía no vídeo previo, lle comentaba o compañeiro, era que, a ver, co 57, o tema do uso do galego é, digamos, o uso normal. Non houve debate sobre se debemos utilizar o galego castelán, ou máis un, máis outro. Porque é así aquí. En Euskadi teñen outra realidade distinta dos seus propios asociados donde necesitan, digamos, xogar co castelán como elemento de apoio porque incluso hai asociados que non o manexan, non o utilizan e lles costa moitísimo seguir tal. Mesmo que vayan cara, eso, por asimilación van adquirindo. Pero o que sempre entendo é que o que, por exemplo, fai COP57 somos guais, pero non porque utilicemos o galego. O galego é un elemento máis do ser guais, que é financiar proxectos que transforman a sociedade, financiar empresas que respetan os dereitos laborais, que respetan o medio ambiente, que non contaminan, etc. Entón, con todos eses valores, o mesmo que o A2 é un leite non sei cuánto, pero é un leite que máis se produce dunha maneira respetuosa co medio ambiente, que ten unhas cualidades organolécticas, etc. E, ademais, mira, pois vai etiquetado en galego, pois é un elemento máis, pero seguramente o consumidor o que vai apreciar é un todo. E entonces, o mesmo que a nivel de COP57, a xente que se acerca a nós, pois, home, pois, eu creo que pola lingua non veu ninguén, sinceramente. Veu porque eran entidades que necesitaban... Ojalá viñeran solo pola lingua. Necesitaban financiamento e viñeron personas que dicen eu creo nesta maneira de usar os cartos, aquí deposito o meu aforro, cando necesito retiro, pero estou aí e sei que ese aforro vai destinado a proxectos que crean riqueza, que manteñen ademais a presencia, digamos, de moito tecido, pequeno tecido en determinadas zonas rurais, etc. Entón, esa é un pouco a clave, de que o idioma ten que ser un elemento máis dun pack e, pois, efectivamente, temos un contexto, pois, o vemos de, ai, que guai no Congreso que falan 4, sí, pero que aquí en Galicia levamos non sei cantos anos que os nenos non poden aprender matemáticas en galego. E así vai a cousa. E, digamos, se está perdendo o uso de idioma nas capas máis cortas de idade e estamos falando de conceptos que na miña época de activismo político e demais, falar de neofalantes en galego, pois eso era extraterrestre, porque ou falabas ou non falabas, e casi todo o mundo falaba. Pero agora non, agora incluso hai estrategias e aí estades vos aí, a maioría dos estades aquí para traballalas, de achegarse ao público que estaba instalado nun castelán, que igual coñeceu o galego na súa mocidade, moi mocidade, pero que agora hai que buscar elementos para que veñan aquí. E os elementos non é, ven porque os gallegos guai, non, non sei, pois porque está en TikTok, porque está non sei que, ou porque, non sei, as verbenas van en galego e o cantante fala en galego. É un todo, a xente vai escoitar música, pero se o fai en galego o cantante, seguramente a sensación de normalización do uso de idioma nas verbenas, pois será moitísimo máis tal. Perdón pola extensión. Bueno, eu creo que hai algo de responsabilidade sí que podemos ter as empresas, non sei. Nós sí que intentamos ser activos na promoción da lingua, é dicir, así como dixen no vídeo que evidentemente non houbera nunca debate de se tiñamos que etiquetarnos en galego e se tiñamos que comunicarnos en galego, ese debate nunca xurdiu, pero creo que ser proactivos na difusión da cultura e na promoción da lingua, creo que intentando revertir eso do que a persona que preguntaba falaba, creo que temos aí algunha labor que facer. Nos, desde o principio, intentamos promocionar a cultura, a música, os cinemas, é dicir, organizamos, a primeira cousa que fixemos foi organizar un festival do leite, aquí había 300 ou 400 festas gastronómicas, incluso do champiñón, onde non había champiñón, en órdenes, non? É dicir, pero non había ningún festival do leite. Do queixo sí,
Do queixo sí, pero o Festival do Leite non había. Como non é importante na economía galega, pois non había festival. Fixemos un Festival do Leite en Santiago, que moitos seguramente dos que estuvestes aquí, ou dos que estás aquí, estou seguro que estuvestes, porque eu, a diferencia disso, sí que creo que a lingua sí que trae consumidores. É dicir, eu sí que creo que a lingua trae consumidores, é dicir, creo que a nós temos xente que cando non vendíamos en algunha distribución conocida, non veralsa, pero en algunha distribución coñecida, e vivía en Vista Alegre e viña a comprar o leite ao hórreo. Mira que non ten sitios onde comprar o leite, e era leite convencional, non era leite a dous. Creo que valoraba o que nós estábamos facendo polo leite. Creo que o valoraba moi positivamente. Creo que tiña en conta que nós, parte dos nosos recursos, moi gran parte dos nosos recursos, o invertimos en cultura e en promoción da lingua. E creo que eso que sí se valora. Nós organizamos ese Festival do Leite e nese festival, agora hai festivales en todos os sitios, é dicir, cada pueblo convertiu a súa verbena en un festival de música, pero no 16 non era tanto así. E o noso festival foi o primeiro no que actuaron grupos solo galegos, algúns deles emerxentes que non habían actuado nunca. Ese festival é itinerante, fixose logo en Lugo, fixose en Pontevedra, etc. Pero non só eso, nós promocionamos o Festival de Novos Cinemas en Pontevedra, o Festival de Cannes, o Festival de Curtas de Tui, Playdoc, o de Boiro, é dicir, promocionamos películas, ONS, Melancolía, Fariña, Rapa, é dicir, creo que se poden facer cousas desde o ámbito da empresa e creo que sí, que evidentemente o consumidor creo que o valora. En Galicia creo que o valora. E o máis fácil seguramente houbera sido cando salimos querendo vender leite solo, pois facelo en castelán. É dicir, os centros de consumo Coruña e Vigo falan castelán, mayoritariamente. É dicir, ao mellor era máis fácil, non digo que non, pero creo que se nos aproveitamos, dixeno antes, se nos aproveitamos de que temos un produto e nos aproveitamos de que ese produto é galego e é de calidade, temos que facer algo máis por Galicia, non? Creo eu. Gabriela, queres achar? Para ser Bueno, breves... eu estou seguro de que o galego, creo que estou seguro de que atrae a consumidores, pero do que estou segurísimo é que non lle resta ningún. E senón que lle digan a hostelería compostelá, que ten un público fiel, sobre todo a hostelería, que mantén a lingua, e ademais ten outro moito máis, non só con público máis comprometido. Bernardo, querías preguntar algo? A prova máis evidente é que no leite, despois de etiquetarnos en galego, houve algunha marca vasca, que puxo, como se chaman estos que se poñen nos supermercados para promocionar? Expositores, non? Esos expositores, marca vasca de leite, que puxo o expositor en galego. Co cual, hombre, evidentemente non debe restar consumidores. Para nada. Mira, aquí Bernardo, un momento, despois ides vos. Sí, ven aí o micrófono. Perdón, se pedir aquí antes. Para Xesús en primeiro lugar. Eu ainda non son un cliente da Caixa. Non sabes o que perdes. Ainda non son un cliente da Caixa, pero quero ser. Unha das críticas moi comuns é ou era, agora xa estamos aquí, pois non sei se subsanou, era o tema dos peixeiros, porque como hai poucas oficinas, pois van desas características do peixeiro, é fundamental. Había moitas persoas que se queixaban disso. Tedes constancia dese tema? Sí, pero mellor así ou non? Pero non, vamos a ver, no, pola... Tamén a pregunta a Pedro. Si vamos a poñer queixeiros. Dispensadores. Oye, de leite, estaría mal, É un disciplinado e tú mandáchenos unha actividade interactiva, entón, mentre falabas, fixenche caso, fun buscar o adolescente. Sí. Funcionou, pero a xente que está aquí son moi listos e saben disso. Eu aprendi hoxe.
Entón, quería... O sea, queres ser consumidor de caixa rural, pero non queres ser consumidor de leite. No, no caso do leite, quero que nos digas aí en minuto e medio que é iso do A2, xa de paso, se nos contas como foi do 2016 para hoxe, pois, se foi tan ben como foi coa marca de leite, que dis da marca de leite non me tes que convencer nada. Bueno, primeiro contéstache Pedro, ao dos caixeiros, Pedro, que agardo, perdón, Xesús, que agardo que estea en galego, que non sei. Sí, vamos a ver, entendo, a ver, os caixeiros, por suposto que están traducidos todo, pero entendo que a pregunta vai máis pola disponibilidade de caixeiros, non pola disponibilidade do galego en os caixeiros. O sea, os caixeiros están en galego, é moi fácil seleccionar o idioma, o dos caixeiros. Bueno, houve aquí, bueno, non pensei que íbamos falar de medios de pago aquí nesta reunión, pero bueno, non pasa nada, vou falar do meu libro. Houve unha revolución de 5 anos para aquí, cando CaixaBank decidiu salirse da red Servirred e non permitir a interoperatividade dos caixeiros. Dá moito que falar, houve incluso algúns problemas de índole de competencia. Bueno, nos o que fixemos cando se nos reduxo moito o parque de caixeiros que estaban a disposición dos nosos clientes, a pesar de que cando un cliente noso vai a outro caixeiro, a Caixa paga por ese servicio. Entón, o que fixemos para zonas nas cales non tiñamos unha rede de caixeiros grande, como pode ser aquí en Santiago ou en Vigo, nós temos unhas tarifas especiales das tarjetas que permiten sacar, xa me colles porque estou veño sin documentar, pero penso que son 2 veces ao mes sin coste. Se hai máis, e ese coste asume a Caixa. En cidades como Lugo, por exemplo, que sí que temos 6 ou 7 caixeiros, pois non temos esas tarifas, ou en vilas máis pequenas, e esa maneira. De todas maneiras, aquí hai unha evolución nos hábitos do consumidor que despois da pandemia, e tamén, eu creo que tamén un pouco consecuencia da reducción de oficinas bancarias e tamén, lóxicamente, dos caixeiros disponibles, que está medrando unha barbaridade o pago con tarxeta ou con móvil e rebaixándose moitísimo o número de retiradas en efectivo en caixeiros. Pero, bueno, esa é a maneira que a Caixa tende de solucionar ese problema para os nosos clientes. Pedro, se nun minuto explícalle rapidiñamente o que... No, e ademais me alegro que me haya hecho esa pregunta, porque é unha forma de explicar aquí o que é A2, que eu non sabía como metelo. A ver, originariamente o leite de todos os mamíferos era A2, e sigue sendo, excepto o das vacas. Ovellas, cabras, búfalas e A2. Estaba libre da proteína ou betacaseína A1. Houve unha mutación xenética, incluso a leite materna é A2. Houve unha mutación xenética que provocou, fai un montón de anos, que provocou que na leite de vaca se este producindo con betacaseína A1. Esa é unha betacaseína que está demostrado suficientemente que, cando menos, indixestiva, e que produce hinchazón, ese malestar, e que fai que esa xente se sente mal. Por iso, agora, cada vez hai máis xente que di que ese leite lle senta mal, etc. Nós o que fixemos é, de forma natural, saber que vacas son A2, que continúan sendo A2, e seleccionar esas vacas A2, sustituir a cabaña de A1 por A2 e producir solamente leite A2 de forma diferenciada. Aquí hai un moi bo coñecedor do medio rural, Carballito, que está ali ao fondo, sabe perfectamente o difícil que é manter un secreto no rural durante 4 anos. É que isto ten un pouco de épico, e entón teño que contalo. Durante 4 anos, os nosos gandeiros estuveron en silencio, sin que se enterasen os seus veterinarios que iban por a explotación, nin os que lle vende o pienso, nin nadie do que lle vende e lle provee, nin nadie se enterasen de que estaban cambiando a cabaña e sustituindo por vacas A2. Nadie. Nin siquiera aqueles que lle estaban comprando leite, outras industrias que lle estaban comprando leite. E de repente, o día 1 de abril do ano 2020,
aparece Leitenoso con unha recollida de 350.000 litros en A2. Iso ten moito de épico, se non fora porque no mes de marzo e abril apareceu a pandemia, e despois a guerra de Ucrania, e despois a guerra, despois o folga do transporte, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, e vos precios tamén. E vos precios, tan vos que en A2 pagamos 5 céntimos máis que os demais. Por eso as nosas explotacións van mellor. E a pesar deso, os resultados de Leitenoso, isto digo para facelo atractivo ao mundo financiero, é dicir, son moi bons. É dicir, facturamos o ano pasado 50 millóns de euros e estamos con unha recollida de 350.000 litros diarios crecendo. E creo que estamos facendo unha labor que tamén me gustaría destacar, que as explotacións que forman parte de Leite están crecendo, agrupándose e convertíndose en auténticas empresas, non á espera de ter exclusivamente alguén que o sustituya. É dicir, o fillo do gandeiro non ten por que ser gandeiro. Non necesariamente, non ten por que ter sucesión na explotación. É dicir, as explotacións en Galicia desaparecen a ritmo de unha diaria, independientemente de que teñan bons resultados económicos e que paguen ben o leite ou non. Entón, hai que facer algo máis. Desde Leite creo que o estamos facendo. Estamos facendo explotacións que son que pretendan sobrevivir aos seus donos e que os seus donos actuales que invertiron, que fixeron un esforzo importante en ter unha propiedade que non teña que desaparecer a explotación con que eles se jubilen e que poida continuar a explotación reportándolle beneficios e sendo, pois eso, unha sociedade que lle produce beneficios a partir incluso da súa xubilación e que non ten por que desaparecer no momento en que o gandeiro se xubila. Esa labor tamén a está facendo ben. Ben, pois como nos está pillando tempo, temos unha pregunta lá xa pedida e outra por aí. Así, curtiñas, por favor. Sí, boas tardes, antes de nada, para agradecer tamén ao Consello, a Charo, por estas jornadas, a verdade que son moi interesantes. Va a haber outras horas de Ramón Piñero, precisamente da Lei de Normalización Lingüística. E claro, eu dirijo un medio de comunicación, un medio de comunicación de galego. Outro falta lo que algún de vos está comentando, publicidade en galego, vale? E comunicación en galego. Comentaba o Xaime, tengo que deciros que estades na mesa, nos meus jornadas tenéis prácticamente todos os campañas, empezando por o de Pedro, que facedes moi, é verdade, que tedes unha política nese sentido moi boa, Fiare tamén, despois a Semente, COP27 tamén nos facedes, Caixa Rural, facedes bastante. Teño que dicir que no caso de Gasteroski non así, non será por a miña insistencia, a verdade, é así. Entón, creo que a veces hai que predicar o exemplo. Vale, hai unha xente que está aquí, se Luís de la Vega, hai xente que ten un compromiso máis falado empresarial con ele. E comentábamos un poquinho na mesa, a lingua é prestixio, a lingua é poder, é economía, é dicir, a nosa lingua está conectada con 250 millóns de habitantes. É dicir, eu teño un medio que é pequeno, pero que chega a 200.000 personas. Perdón, a casi 2 millóns de personas ao mes. 200.000 personas en redes sociais. É un medio que chega a xente. Claro, é un medio que elixiu estar en galego. Esa é unha política. Cando tú decides estar nun medio que sexa en galego, obviamente ten algo de política porque estás defendendo a cultura, estás defendendo a identidade, estás defendendo, pois, os teus principios, non? Que neste caso, os principios de comunicación. Entón, claro, eu como empresa, porque eu sou unha empresa, non sou ninguna asociación, nin unha fundación, eu teño unha empresa, e a minha empresa tamén ten que vivir. Entón, claro, eu como unha aposta moi grande polas empresas que apostan por país, tanto no rural como no mundo urbano, que tamén ao posar. Entón, claro, eu tamén digo,
vale? E apostar, porque ao final estamos todos nunha loita que é común. Eu, por exemplo, fai un par de semanas estuve nun foro, estaban xornalistas vascos, cataláns, e claro, cando eles explicaba un pouco a nosa situación, botaba un pouco a nosa cabeza. Por exemplo, Eroski fai unha política de publicidade en euskera moi importante e que apoia medios en euskera, por exemplo. Pero non podía nada dos cataláns. É dicir, para eles está no ADN. Por iso eu sempre fago ese chamado tamén a que as empresas tamén apoyen os medios que estamos en galego, porque estamos como vos, estamos todos no mesmo banco. Non se trata de nin peor nin mellor por estar, por escribir en castelán ou escribir en galego, non? Pero o lógico é que se os que están en castelán teñen esa mucha ventaja precisamente por estar en castelán, que menos que os que estamos do mesmo lado, pois iremos por aí, non? E xa, por que non se trata dunha cuestión política, creo que vai máis alá, unha cuestión de identidade e de cultura, non? Que por aí me apuntaba un pouco a... Pois, moitas gracias. Non sei se Gabriela che quere contestar algo que foi así a máis aludida neste caso. Claro, recollo guante. Por suposto, bueno, penso que, ao primeiro lugar, se non estivésemos preocupados e se non quisiésemos traballar para mellorar ese uso da lingua, así como todo o noso compromiso con Galicia, non estaríamos aquí. Podríamos haber dito que non, e non estaríamos aquí. Sabemos que queda moitísimo por facer. Soy consciente de que a parte de publicidade queda moitísimo por facer, pero xa non cos propios medios de aquí, senón é moitísimo. O sea, temos moito percorrido. Tamén é verdade que dende grupo a partida presupuestaria que tenden para a publicidade é moito maior que a nosa, e nós estratégicamente hemos decidido repartila en diferentes temas. É un dos temas que sí que traballamos é a parte de responsabilidade social, e temos un departamento propio e facemos diferentes proxectos, pero é importante, recollo guante, o trasladarei, seguirei poñendo encima da mesa cos compañeros de diferentes departamentos. Estou segura que nos próximos anos isto mellorará. E agradezco o comentario. Pois imos coa última, roubo vos 5 minutos, por tamén pedir a palabra ao compañeiro. Nada, miña rapidinho. Sei que, sodes empresas, o importante que para vos captar clientes, non? Que supoño que será un objetivo, facedes estudos de mercado para iso. Estou pensando na miña experiencia persoal, como cliente tamén de vos, por exemplo, a mí que gañoume non tanto polo uso da lingua, porque hai máis posibilidades, sino pola aposta galega. No caso... É pola calidade, non? Pero non teño tanta capacidade de catar, da línea calquera de en serio. Igual o café non teño máis papilas tan... Para que facería esta brincadeira? No caso do banco é como política, menos mal. Nun momento determinado, non, cando desaparece nas caixas a banca, pois proximidade e tal, pois hai que escoller algún, e escollí nese momento que me parecía menos mal. Moito que mellorar temos logo tamén. Non no caso do supermercado, creo que son outros factores como proximidade, non? O tema de que son outros factores, non? Eu quero saber se nas vosas empresas hai algún estudo de mercado no que entre a lingua como factor determinante, ou se tedes pensado, porque é un sistema de captación de clientes bastante importante, non sei se iso está planificado, se en algún momento, por exemplo, se aquí na banca, houve un momento en que moita xente, moitos amigos, que se pasaron a caixa rural porque era a opción galega máis, e aí estaba tamén o tema da lingua. Non sei se vos, como empresa, tedes iso en mente ou se estáis traballando nisso. A ver, é moi difícil... Moi breve, nós non temos estudos de mercado. Claro. Nin para eso, nin para outras cosas. Non os temos. A ver, é moi difícil saber a porcentaxe que ten a lingua na decisión. Agora, o que sí temos clarísimo na Caixa Rural é que a vinculación co territorio, o fomento das actividades locais, o desenrolo local, o desenrolo rural son un activo importantísimo para nós.
Solo hai unha variable que agora está a punto de desaparecer con esta evolución dos tipos de interés, que é as comisións de mantenimento das contas. Nos incrementamos a nosa cuota de mercado aproximadamente desde a crisis, obviamente nun 100%, duplicámola nos territorios de expansión, algo máis que duplicar, e en Lugo duplicámola, non? E cando nos reflexionamos acerca de cales son as variables, todos pensamos que é moito máis esa identificación co territorio, que o tema da lingua é unha parte moi importante diso, moito máis que o peche das oficinas, moito máis que os escándalos das preferentes. É solo, o sea, o que nos detectamos son o cobro de comisións de mantenimento polas contas e a vinculación co territorio. O feito de ser a única entidade con intereses solo en Galicia é o que nós pensamos, o que os nosos socios e os nosos clientes nos transmiten a nós. Non che podo decir que parte de eso é a lingua e cal é todo o que ten ao redor, pero que a vinculación co territorio é totalmente definitiva. A xente quere que cos seus cartos, como decías tú moi ben, saber a donde van e en que se empregan. E moitas veces, cando nós temos reunións como estas de socios, pois son os temas que salen, que se financiou este ano, onde temos os cartos metidos, bueno, ese tipo de cousas. No noso caso, pregúntase, valórase, non temos o número, por qué? Porque o que é prioritario, bueno, as primeiras razóns de compra, precio, proximidade, sobre todo proximidade, é a que sí despuntou sobre o resto nos últimos anos, é o tema dos produtos locales ou produtos producidos en empresas de aquí, non? Isto sí é moi importante, na actualidade, os 40% das referencias que temos en supermercado, que poden ser alrededor de unhas 20.000, son produtos feitos en Galicia ou produtos de orixen galega. Isto sí é unha razón para comprar nun e noutro, e o que temos é unha demanda moi alta nas panaderías, traballar con panaderos locais, nas pescaderías, traballar coas lonxas directamente, na carnicería, traballar con ternera galega ou certificadas, viños, meter todos os viños de denominación de orixe. Entón, isto sí é moi importante e prevalece sobre a lingua, que valórase en positivo, por suposto, que se fale, que se dirixan aos clientes en lingua galega. Pedro, podes rematar? Creo que non fai falta que che contesten, para nós sigue é importante, moi importante. Creo que che podo aforrar a resposta. Ben, pois nada, agradecervos enormemente a vosa disposición. Eu creo que tamén sería moi interesante que estivesen aquí empresas que aínda non deron o paso de incorporar o galego, porque vos catro, as vosas empresas, nunha ou noutra medida xa están moi incorporadas. Estaría moi ben que estivesen outras tamén que aínda lles custa dar ese paso. O que está claro é que parece que a idea de territorialidade, proximidade e lingua forman aí un pack que atrae o cliente. Eu, como consello para as vosas empresas e para os vosos equipos, diríavos que lerades o informe económico da lingua galega que publicou o Consello, que non sei se o teñen aquí, pero podedelo descargar na rede, porque seguramente, se tiñades algunha dúbida, idesvos decatar que o galego vale, e vale moito. Así que moitas grazas. Pois, digme que diga. No, facemos unha pausa de 20 minutos, desculpado outra vez o pequeno retraso. Xa. Pero que tal como sabía, porque falábamos moito da lingua. Xa.
saber que chega, hola, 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 ei, igual lle teño que baixar aquí sensibilidade, que o teño moi alto, ou moi baixo, bueno, espera, ei, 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 hola, menos, ei, sí, hola, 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 ei, vale, por min, perfecto. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps.
fai sobre a Feira de Libros e eu nací aquí en Santiago e ahora mismo vivindo 25 anos e hai Sí, claro, sí. ¿Cómo estás? ¿Mucho más hambre? ¿Estás un poquito? ¿Estás un poquito más de agua? Vale. Hay que hidratarse, pues somos que estamos a cuidar. Empezamos. Bom, boa tarde a todas e a todos, sendo as 6:06 da tarde, como digan miñas fillas sobre Capicúa, temos que comezar con esta xornada para valentes, posto que levades aquí un día moi longo, aprendendo moitísima información, debatendo tamén e, sobre todo, máis importante, construindo, que ese é o sentido destas xornadas. Para benizar, como fixo todo o mundo, ao Consello de Cultura Galega por habitar este espazo de ilusións durante 40 anos e as xornadas por ter unha idade moi chula, 25 anos, non? Eu creo que calquera dos que estamos aquí cambiámoslo, non? Non sei se alguén máis novo, pero andamos aí na media, Perdón. É que ao lado de Rosa, claro, digo, unha rosa é unha rosa sempre. Problemas a parte, brincadeiras a parte, hoxe para mí é unha grande ledicia estar aquí un ano máis, posto que sempre non sei por que tócame estar na mellor mesa. Sempre é así, por lo menos eu creo para min que é a mellor mesa. E digo porque está chea de boas persoas porque primeiro acceden a ceder aquí o seu tempo e a súa viaxe persoal, e sobre todo porque accederon a trasladarnos hoxe
10 minutos cada un, que se comprometeron, 10, 12 minutos, a unha viaxe pola súa persoa, é dicir, polo seu eu, e tamén polo seu nós, é dicir, o que representan aquí como empresa, como espazo cooperativo e, sobre todo, como lugar de encontro coa lingua. A mí gostaría de empezar pola definición de sustentabilidade, que no dicionario da RAC non apareceu, no internet, que o sepades tamén, buscas ali sustentabilidade e non aparece. Hola, Charo, que tal? Estábamos falando de ti, Por suposto. Falábamos de sustentabilidade, non? Entón, para min, en moitas das definicións que busquei, o que máis me emociona é que di que o que busca é darlle unha alta calidade de vida ás persoas, non? Entón, a lingua digamos que o máximo exponente para dar calidade de vida ás persoas, porque temos que comunicarnos. E a nosa lingua é a mellor lingua do mundo. Así que non me lío máis. Hoxe prometo que Rosa non vai a regueifar, pero que igual Víctor Santidrián igual lle toca ao final. O dito, moitísimas gracias por aguantar todo este día de emocións e de información. Quería, iso sí, pedirvos un forte aplauso para comezar con Carola, que chegou no tempo xusto, que se lle abriu o coche, así que forte aplauso para Carola. Forte aplauso para Xosé Lois Lamazares. Un fortísimo aplauso tamén para Francisco Xavier Almuiña, que xa nos contan eles que esta orde premeditada ten a súa función vital, xa o veredes. Así que, Carola, tes 10 minutiños para contarnos que ven sendo Espiga e, sobre todo, que ven sendo ti unha persoa de Valladolid que me enganou completamente ao falar galego porque pensei que eres de Lugo. Preséntome eu primeiro, eu son Carola, chamame así, familiarmente chamame Carola. E, bueno, eu, xa que desvelou que son de Valladolid, pois, nada, levo aquí un montón de anos, xa 18 así, porque estudiei na Escola de Restauración de Pontevedra. E, despois, pasei, pois, os últimos 18 anos en Galicia, sobre todo en aldeas. Ao principio relacionábame máis con xente da cidade, o que tiña máis relación coas cidades, e sí que é verdade que casi toda a xente pois falaba en castelán, eu tamén atopábame máis cómoda, hasta que cheguei a vivir nas aldeas, onde xa descubrei todo un mundo de formas de expresión, porque eu non era capaz tampouco de facer un esquema claro mental de que o que falaba cada un. Para mí o galego era de cada quen, como de cada casa. Sí que tardei bastante dar o salto así de empezar a falar. Eu penso que costoume máis que noutros idiomas, aínda que non sei por qué, porque era máis familiar, pero tardei máis, porque, non sei, sentíame como moi intrusa, ao principio, hasta que xa cheguei á conclusión de que ou falaba galego ou non me entendían como eu quería, ou eu non entendía, non era unha comunicación sana, era, non sei, algo un pouco extraño. Despois, bueno, xa está, falar de mí, xa vou. Eu veño hoxe en representación da Asociación Espiga, que xa este ano fai 10 anos que se fundou. Os fundadores e as fundadoras nunca, polo que falei con eles estes días, un pouco coa excusa desta charla, pois lles preguntaron o mesmo que me preguntaron a mí para a entrevista que me fixeron, de, pois, por que en galego, eso. A resposta era que non había, en ningún momento ninguén dudou que se iba, non sei, que a lingua vehicular iba a ser o galego, era o normal, simplemente. E de feito, os dous fundadores eran un de Toledo e outro tamén era de fora, nin siquiera eran 4, 2 galegos e 2 que non. Pero sí, en ningún momento se pensou que iba a ser de outro xeito.
sobre todo porque é unha asociación moi vinculada ao territorio, na que se dá moitísima importancia á comunicación coas persoas e como falábamos antes, pois tamén é... O sea, eu, agora que estudiei paisaxe, tamén eso sí que foi como unha inmersión total xa no territorio. O xeito de ver o sea, de ter un pensamento holístico sobre o territorio, que é un pouco que fai a bioconstrucción tamén, non só prestar atención aos motivos constructivos ou ao xeito constructivo, senón que outras cousas se vinculan á construcción, á sustentabilidade, ás persoas, quen vai vivir, como van a habitar as casas ou outras construccións, os materiais cos que se construen, todo eso era moi importante. Entón, a lingua entra dentro deso tamén, da comunicación, da relación coas persoas. Bueno, eso, a asociación, dende que naceu, utiliza esa lingua con total normalidade, porque eu, por exemplo, cometo 1000 faltas a nivel gramatical, agora falando, seguramente falo mellor nun bar que aquí, agora que imponme un pouco tamén, pero sempre o feito de prestar o servicio de outra lingua, por exemplo, o castelán, cando facemos as charlas, ou tamén coloquios, ou faladoiros, así, o servicio da lingua, de prestar o servicio en castelán ou inglés, ou así, sempre é secundario, porque entendemos que a xente que ven as nosas actividades, as nosas xornadas, é xente da terra, que ainda que non fale, que isto lle pasa a moita xente tamén, que non... Igual non dá o salto como a mí, que me costou, non fala en galego, pero entendo perfectamente. Entón, xa tendo eso como base, pois sempre se traballa dese xeito. E a mí tamén é algo que me procurou moita curiosidade e moito ánimo para dar ese salto e para soltarme, porque ao final é soltar, ao final ti estás entendendo todo o que non fase como verbalizalo. Creo que tamén achega un montón a cultura, sobre todo a que nos consideramos un pouco máis... que sempre se deixaba de lado, Ahora creo que estamos noutro momento e que sí que se lle está prestando moita atención, sobre todo os colectivos independientes como a nós, o rural e todo iso, pero antes sí que era un foco no que nos queríamos un pouco entrar, porque veíamos que todo se centraba no urbano, e nos, tiñamos esa inquedanza tamén de decir, a xente que está traballando no rural e que xa fai moitas veces bioconstrucción e que non lle pon nome aos oficios, pero xa está facendo oficios tradicionais, por exemplo, e o xeito de traballar cos oficios tradicionais leva consigo palabras especiales tamén que moitas veces non van ter ni traducción, polo menos no oficio da construcción ou no oficio... Eu, dende que vivo en Galicia, tamén comecei a traballar a terra, cando vivía nas aldeas. Entón, realmente non coñezo as ferramentas en castelán, as coñezo xa directamente en galego. Pois na construcción pásame o mesmo, pero é que hai ferramentas ou xeitos de facer que tampouco sei decir en castelán, ni siquiera sei se ten traducción. Todo eso, é un pouco a explicación que para nós foi difícil, porque que simplemente era, por que en galego? Pois porque sí, xa está. Non había dúbida, Pois isto é un pouco quen son, quen somos. Isto que vos poño aquí é actividade que vamos facer con motivo do 10º aniversario, e despois tiña por aquí tamén un pouco a páxina web por si a queredes coñecer e coñecer un pouco máis quen somos nós. Sempre traballamos con grupos de traballo, é unha asociación na que eu formo parte da asociación dende que se fundou, pero non como membra fundadora, síntome, a verdade, moi orgullosa. Nunca pensei que estaría tanto tempo nunha asociación, nun proxecto involucrada e tan inmersivo como é o mundo da construcción, ademais.
Bom, eu creo que merece un aplauso, non? Así, andando pola arañeira, cando vas a Espiga, aparecen palabras como investigación, desenvolvemento, divulgación, pero construcción xa. E construcción xa dende a lingua, como acabas de dicir, tamén é unha maneira de construir de xeito holístico, como ben dicías antes, de darlle unha globalidade a un sentimento e unha conciencia, unha conciencia tamén de grupo. Na vosa páxina, pola contra, en Da Veiga, seguides facendo tamén unha marca moi clara polas persoas e o territorio, non? Eu hoxe, no almorzo, comendo aí nun espazo moi acolledor, facíamos unha brincadeira co camareiro, non? Porque dicían, oye, a estes mexilóns da ría hai que poñerlle unha Da Veiga debaixo, non? Pero é que é certo, ese sustento que nos ofrecen a veces estas empresas, que eu consumo, neste caso o caso da Veiga, sí que son consumidor, e que dan ese soporte para, cando vas a esa liña de supermercado, como estábamos falando antes, botarlle a man antes que a outras, non? Ben, é certo que este produto casi non ten competencia, porque tamén pásalle como o leite do outro, non? A2, B2, 3, 4, 5, 6, que é algo moi exclusivo, non? Entón, agora sí que pídolle a Xosé Lois que nos conte un pouco quen é el mesmo e tamén ese nós cooperativo de Chantada que nos ven a alegrar esta tarde de xente boa e xenerosa. Moi ben, moitas grazas. Moitas grazas ao Consello da Cultura Galega por invitarnos a este acto. É para nós un orgullo e, sobre todo, o que implica, non? Implica reconocemento ao proxecto. E, desde ese punto de vista, moi agradecidos por ese reconocemento, non? Un pouco centrando no quen son eu. Bueno, eu son... Nacín en Rodeiro, son cambote, e que tuve unha sorte de nacer xa nunha época que pude acceder a unha formación, uns estudos, cosa que os tres irmãos anteriores non puderon, tuveron que ir para Francia. E iso, lóxicamente, marcoume e posiblemente Da Veiga viña de aí, non? Desa oportunidade que me dou o Rodeiro, que me dou a familia, e despois tamén outros factores como a experiencia profesional, que tuve unha oportunidade de traballar en moitos proxectos vinculados á economía social, tuve unha oportunidade de traballar e especializarme en desenvolvemento local. Bueno, pois todo eso, lóxicamente, realmente de aí nace Da Veiga, non? E un pouco quen son eu, son un dos promotores de Da Veiga, non o único, porque fomos tres irmãos os promotores, e ao que se incorporaron os outros 6, nesa visión de darlle á familia o que me dou ela a min, non? Eu como principal, ou se cadra como a parte intelectual do proxecto, non? Pero o que sí coincidíamos todos nas inquietudes que tiñamos e que foron fundamentales para poñer en marcha o proxecto Da Veiga. E as inquietudes como, estábamos traballando no sur da provincia de Pontevedra e sempre que podíamos íbamos para Rodeiro, fin de semana, eu traballaba na administración, entón aproveitaba incluso as tardes para ir hasta Rodeiro, e estábamos moi vinculados e moi enganchados a Rodeiro, non? E entón, aí coincidíamos os tres irmãos. Os outros dous traballaban en Vigo e sempre estábamos dando voltas cando nos sentábamos, tiñamos que vir buscar algo para vir para aquí, Bueno, pois esa era unha das cousas que coincidíamos e foi unha das inquietudes principales para dar lugar para despois poñer en marcha o proxecto Da Veiga. Outra inquietud era que tiñamos claro e un pouco éramos persoas moi implicadas na vida social, política e cultural dali de Rodeiro. Aquí está a Rosa, que pode certificar. E entón, outra das inquietudes que tiñamos era ese, na medida e dunha forma totalmente humilde, intentar, se podíamos, contribuir ao desenvolvemento da nosa zona. A zona de Rodeiro, igual que a todas as zonas
agrarias e sobre todo de montaña, pois desde os finales do 90 pois vivían unha crisis moi grande, con peche de explotacións agrarias, a emigración, o desplazamento das persoas para as cidades e incluso para outras zonas máis distantes, non? E entón, nós tamén era unha inquietud que tiñamos, que era esa, de, na medida que puderamos contribuir ao desenvolvemento da nosa zona, pois era parte do objetivo do proxecto. Non era tanto buscar un proxecto para autoemplearnos, porque estábamos empleados con empregos estables e nos que estábamos contentos, senón realmente buscar un proxecto propio, un proxecto que fose que contribuíra ao desenvolvemento da zona e un proxecto que nos permitise a nós tamén retornar para a zona. E despois había outras inquietudes que tamén teñen que ver co proxecto, que teñen que ver quizás máis ca miña experiencia profesional, que é o tema da economía social e o desenvolvemento local. Entón, nese sentido, fomos capaces de alinearnos todos tamén con esas outras inquietudes, é dicir, de vincular o proxecto á economía social e de, por así decirlo, ilo conformando en torno a todo o que implica o desenvolvemento local. E aí estamos, é dicir, os tres irmãos animamos, ou por así decirlo, convencemos aos outros para que formasen parte do proxecto, porque era parte tamén da inquietud que a familia, se o proxecto se consolidaba, tamén revertira na propia familia, nesa idea de que, bueno, polo menos se podía devolver algo dos esforzos que fixo a familia por nós. E esa é un pouco unha introducción moi larga, e entón eu tiña aquí unha presentación, pero a ver se é breve, porque senón non teño tempo. Tranquilo. Un pouco para contextualizar, basicamente ao final quería vincular a presentación á temática da... Precisamos, perdón, como hai xente na casa vendo a charla, era ben que colleres o micro inalámbrico, pode ser para que te escoiten na grabación. Ou poñerte máis perto de aquí, ou... Sí. Bueno, o que vos comentaba, gostaríame contextualizar o proxecto, que polo menos que todo o mundo, as persoas que están aquí souberán de que vai, e despois enlazar un pouco a temática ao final do que son as xornadas estas. Entón, bueno, o proxecto aquí, o que falaba antes, é dicir, que realmente a Veiga nace en base a esas inquietudes, e por o 2003, e esta é un pouco a posta en marcha, porque vos falades unha idea, que inicialmente somos seis socios fundadores, 3 promotores e 7 postos de traballo. Dentro dos postos de traballo éramos mínimos necesarios para poder realizar a actividade que teníamos, que era a elaboración de galletas mariñeiras. Non vos explico a historia das galletas mariñeiras, de como o descubrimos e todo eso, porque non me daría tempo, pero realmente o que buscábamos nos pareceu que a galleta mariñeira reunía todas as características suficientes para que tuveran éxito comercial. E ainda que éramos, ao principio, só o queríamos os tres. Nadie pensaba que as galletas mariñeiras, nin siquiera as entidades bancarias que estaban aquí. Pero bueno, nós, por así dicirlo, tuvemos un flechazo con elas cando descubrimos a Dan Bos Aires e pensamos que sería o produto ideal para darle a actividade económica a este proxecto. Os anos denos a razón, pero bueno, no medio tuvemos bastantes dudas. Esta foi a evolución do proxecto, como vedes, houve que picar moita pedra, empezamos no 2005, e hasta 2014 realmente o proxecto non xenerou recursos suficientes para manterse. Entón, eses anos todos houve que picar moita pedra, pero foi entre un modelo de negocio e a propia xestión foron suficientes para aguantar. É un proxecto que tamén pode quedar no camino. Porque se meteu no medio a crise do 2009, a financiera, que foi complicada. E entón, hoxe o que podemos dicir é que o proxecto está consolidado. É unha empresa mediana polos postos de traballo, pero
cunha facturación de 6.000 e pico, 6 millóns de euros, 6 millóns e pico de euros. Este é o gráfico da creación de postos de traballo, simplemente é unha ilustración para que vexades que un pouco o proxecto é un proxecto intensivo en traballo. Non é tanta facturación para ocupar 75 persoas, 80, non? É dicir, 75 estables e outras 10 fixas continuas, pois, bueno, é dicir, claramente é un proxecto intensivo en traballo. E iso ten que ver cada filosofía ou modelo de negocio. Estou falando da situación actual. Este ano inauguramos unhas novas instalacións ali no mismo polígono. Por certo, nós estamos en Chantal. Somos de Rodeiro, pero estamos en Chantal. E entón, bueno, isto xa sabe, máis ou menos, que vos imaginades todos as razóns. Non é porque quixeramos ir para Chantal, é porque en Rodeiro non había chan industrial. Que é un, é dicir, cando falamos do despoboamento, pois hai moitas cousas que o explican. Non é porque a xente marche propiedade. Entón, estas instalacións o que nos permiten é precisamente aumentar a capacidade de producción e permitironos implementar medidas cara a reducción do impacto ambiental, e hai así bastantes elementos neste sentido, pero sobre todo nos permitiron mellorar a confortabilidade dos postos de traballo. Traballaramos de unha forma máis cómoda, alegre, etc. E un pouco, pois, chame a atención a todo o mundo que nos ven visitar, porque a maioría das naves que hai por lado son naves con ventanas moi pequeninas, e nós lle damos moita importancia precisamente á confortabilidade das persoas que estamos aquí. A estrategia, simplemente entre dos comentarios. O proxecto apoiouse fundamentalmente nestas tres liñas estratégicas, nestes piares. Por un lado, o modelo de negocio, por outro lado, o produto, e por outro lado, o sistema integrado de xestión, que vos vou explicar, pero que foi tamén determinante para a consolidación do proxecto. Eu aquí vou me centrar no modelo de negocio, dunha forma tamén moi por encima, pero os tres foron fundamentales para que o proxecto se consolidara. Pero o modelo de negocio foi determinante. E entón, este modelo de negocio, é dicir, un pouco explicas aí, é un dos piares estratégicos do proxecto de Davega, e apostar por un modelo de xestión empresarial responsable, centrado nas persoas e na contorno. Era trasladar as inquietudes que tiñamos ao proxecto, non? Básicamente, tampouco non era, non inventábamos nada. E iso, se o tiñamos claro no 2005, que cando registramos a marca da Vega, que por así dicirlo, e puxemos apellidos, o de produción responsable, para que quedara claro. Entón, a misión do proxecto de da Vega, pois, bueno, é moi simple. Contribuir ao desenvolvemento sustentable da nosa contorna a través da economía social, a autoxestión e a innovación. E tamén querer inspirar a outros a que o fagan tamén. Iso é a nosa misión, a nosa razón de ser, e eran as nosas inquietudes. Entón, bueno, os conceptos, a economía social, a sustentabilidade e a innovación. Entón, o modelo de xestión empresarial responsable. Como o podemos definir así de forma gráfica? Pois é un modelo vinculado á economía social e entón que podemos destacar entre catro aspectos, é dicir, a responsabilidade ou sustentabilidade. É dicir, nós somos máis partidarios de chamarlle responsabilidade porque é asumir realmente un pouco, asumes en primeira persoa e se moderno. A responsabilidade, sustentabilidade social, responsabilidade, sustentabilidade económica, responsabilidade, sustentabilidade medioambiental e responsabilidade, sustentabilidade cultural. Iso pouco enlaza a xornada. Sin detallar, dentro da responsabilidade sociolaboral, por exemplo, que cuestións se podría destacar. Trátase dunha empresa de economía social, unha sociedade limitada laboral, a LGRA. E que quere dicir iso? Que os traballadores son os que controlan a sociedade. E todas as persoas que traballan en Davega teñen dereito a facerse socias da empresa. E Davega facilita. Facilita hasta o punto de financiar o 50% do valor da participación. E esa é unha das características principales, é que son unha
Unha empresa de economía social, sea cooperativa ou sea social laboral, a característica principal é que os socios e traballadores controlan o proxecto. E despois, a situación actual, actualmente hai 58 persoas das 75 estables socias traballadoras, é dicir, o 80% con emprego estable, son socias do proxecto. E 5 persoas socias financeiras, que teñen o 20% do capital social. E o que implica este modelo? Implica unha serie de melloras en relación coa conciliación familiar, porque por fagades ideas, no 2005 xa se implantou a xornada continua, no 2006-2007 o teletraballo, é dicir, cando nos pillou a pandemia, nos villamos xa teletraballando, que era dos poucos casos, non era. E sempre pensando nisso, na conciliación. Había un compañeiro que vivía en Vigo e que era complicado compatibilizar a residencia en Vigo con traballar no proxecto. Teletraballaba varios días a semana. Reducción de xornada, cambios de horarios voluntarios, excedencias voluntarias, ausencias non retribuídas, etc. Esos son, para que vexades, o modelo de responsabilidade sociolaboral das empresas de economía social, estes son exemplos disso. O tema da transparencia, é dicir, o dereito á información de todas as persoas que están no proxecto, é dicir, da información económica, laboral, comercial, etc. Todos os anos temos unha ou dúas asambleas de traballadores e nesas asambleas se comunican os resultados económicos, os salarios están expostos, é dicir, hai un ánimo por ser o máximo de transparente. E despois a autoxestión, ese é outro obxectivo. Todo isto ten oportunidades de millora. E un diles claramente é o da autoxestión. Que é a autoxestión? Pois é realmente unha forma moi simple de visibilizarlo é eliminar os xefes da empresa. É dicir, que as persoas se autoxestionen. Pois ese é un obxectivo, ainda queda moita pena criticar, pero é un obxectivo que nos marcamos no proxecto. En relación con a responsabilidade socioeconómica, pois o elemento fundamental é a redistribución do valor engadido. Entón, aí timos, a través dos salarios, é un claro exponente de redistribución do valor engadido, e a través das compras a proveedores procedentes da contorna próxima, a través do reinvestimento dos excedentes e a través da participación nos beneficios da empresa. A responsabilidade medioambiental. Hai aspectos curiosos como o tema, clásicos como o tema fotovoltaico e despois un curioso como o aproveitamento da agua de chuvia para usos non productivos, o residuo cero no proceso productivo, etc. E despois, en relación á responsabilidade cultural. Por un lado, temos o compromiso ca lingua. O galego é a primeira lingua na comunicación do etiquetado. Non só etiquetamos en galego, etiquetamos en varios idiomas, pero o que temos claro é que o galego é a primeira lingua na comunicación, tanto nas redes sociais como no packaging, etc. E despois, o outro aspecto relacionado coa responsabilidade cultural está nós estatutariamente asumimos unha dotación obrigatoria dos beneficios destinados a este ámbito. É dicir, o 2,5% como mínimo teñen que se destinar a este ámbito cultural, a esta área cultural. E que sería a través do fondo que chamamos de formación e promoción. E é un fondo creado e obligado, por lo tanto, destinado á formación, promoción e sensibilización relacionado coa economía social, o desenvolvemento rural e a cultura e o deporte. Un exemplo deste, pois o fomento da economía social e o desenvolvemento rural nos centros de ensino. Temos un programa que destinamos aos institutos e á universidade, que participan varios maestrados da universidade, no que nós ponemos a disposición seminarios
relacionados coa economía social, visitas ao Obrador e, sobre todo, un efecto de demostración que sería da Veiga cara a sensibilizar que as empresas de economía social son viables e adecuadas para emprender diferentes proxectos. Ese sería un pouco os programas. E a modo de conclusión, e aquí nos metemos máis no tema do galego, e cara vincular esta xornada. Por que en galego? Bueno, eu acordeime destas verbas de Celso Atillo Ferreiro, porque me impactaron moito xa nos anos de estudante, igual lá polo 84, ou así, 84, e fixemos unha xornada de normalización lingüística e nos impactaron moitísimo este poema de Italo fronte ao mar, e aquí se me ocorreu adaptalo, un pouco para recoller un dos aspectos de por que en galego en Daveiga, ou nós, porque sí, porque nos gosta, porque nos peta e queremos e darnos a gaña, porque nos sai de dentro. Ese é o elemento, un dos elementos de por que en galego. Non lle temos que dar contas a nada. Pero hai outros dos aspectos que me parecen importantes, que é porque nos enriquece como empresa. O negocio, quer dizer, falando da empresa. Xa non é unha cuestión política ou ideolóxica ou de compromiso. Vai máis alá. Porque nos enriquece como empresa, axúdanos a conformar o relato, todo isto que vos estou comentando, como proxecto comprometido coas persoas e co contorno. O galego facilítanos eso e dalle coherencia. Esa é outra das razóns. E porque é positivo para a nosa estrategia comercial. Aquí xa se comentou na outra mesa aspectos positivos que podemos, algúns que xa se comentaron, por exemplo, permite, desde a nosa experiencia podemos decir que permite fidelizar as persoas consumidoras que usan o galego como lingua habitual, claramente, sin estudio de mercado. Nós, unha parte importante dos consumidores, conectamos con eles un pouco por esta filosofía. Non só polo galego, pero co galego e sin crear rexeitamentos nas persoas que non usan, claramente. Eu participei en moitas feiras promocionando as mariñeiras e a día de hoxe non me topei con nadie que lle parecera mal que usáramos o galego. E máis, había certo filo, ainda que non falaran o galego. Quer dizer, conectaban tamén con galego. Entón, nunca notamos que produciran rexeitamento. E, sin embargo, sí fidelización. Contribui a crear unha barreira de entrada a competidores de fora da nosa comunidade. Comentábamos antes, as mariñeiras están empezando a ter competidores, pero o galego vai ser, para nós, a nivel de posicionamento, unha barreira de entrada para moitos competidores de fora de Galicia. Pode ser, non só nas mariñeiras, en moitos produtos. E favorece o aproveitamento das novas tendencias de consumo, que tamén se comentaron aquí, é dicir, demanda de produtos diferenciados. A lingua contribuye de forma natural a esa diferenciación. Demanda de produtos vinculados á tradición e ao territorio. A lingua de forma natural tamén contribuye a esa vinculación. E a demanda de produtos con identidade propia, que con personalidade. A lingua contribuye a personalizar e a transmitir o relato emocional vinculado ao produto. É dicir, hoxe, cada vez máis o consumidor busca un produto porque lle gusta, porque sabe ben, porque lle apetece, e porque lle cubre unhas necesidades. Pero se pode escoller, busca produtos que teñan algo máis detrás. Que teñan un proxecto detrás ou diferentes elementos emocionais que busca ese consumidor. Bueno, pois o galego, a lingua, é un deses elementos potentes para chegar a emocionar o consumidor. E oportunidades de millora que a mí me parecía así, moi básico, así, unha reflexión moi profunda en relación á normalización lingüística nas empresas. Ver o galego
o uso do galego como unha oportunidade. Dimos que eu creo que a cuestión de convencer as empresas para que usen é porque detrás deso hai unha oportunidade de negocio, para favorecer o negocio, non como unha opción ideolóxica ou de compromiso. Nunca, é dicir, eu creo que se está cometendo o erro de intentar animar as empresas ou os negocios a que usen o galego por unha cuestión de compromiso co país. Bueno, iso é importante. É dicir, o importante é demostrar que iso é positivo no seu negocio. É a forma máis fácil de enganchar. Campañas de concienciación e sensibilización específicas para os diferentes sectores productivos. E despois, sobre todo, facer especial incidencia no sector servicio. Eso, por propia experiencia, nos pasa en Da Vega e pasa en xeral. É moi difícil avanzar noutros sectores productivos se non hai unha oferta de servicios en lingua galega. Comentaban aquí o tema das escrituras no notario, o tema dos contratos, o tema... Se as consultoras, se as asesorías, se os notarios, se calquera outro tipo de servicios non usan o galego, é moi difícil chegar a implantar, polo menos internamente. Porque nós ainda gastamos no sistema de calidad protocolos en castelán, contratados a unha empresa galega, pero que non houve maneira de que os fixeran galego. É dicir, porque era o personal de fora, porque fora. E iso ainda o arrastramos hoxe. Nós imos actualizando os protocolos según necesitan actualización. Entón, ímonos traducidos, nós. Pero a implantación foi toda en castelán. E esta, un pouco para rematar, a responsabilidade empresarial pasa por poñer no centro as persoas, o territorio e a cultura, de forma consciente, espontánea e natural. E ese é o que, desde o meu punto de vista, se pode entender por responsabilidade empresarial. E o anterior é compatible co ánimo de lucro da empresa e dos socios. Eu teño ánimo de lucro en Da Vega. A empresa ten ánimo de lucro. Pero é compatible con este número. Moitas gracias. Bon, moitas grazas, José Lois. Non te preocupes. Era imposible pararte, non porque non quixeras, senón porque era imposible, porque era moi interesante o que estabas contando, e creo que pagou moita pena invertir este tempo, que eu tiña aquí un feixe de preguntas, pero eu rompo todo e non pasa nada. Pero eu creo que ainda nos falta a terceira persoa, o terceiro pé desta tríada maravillosa de persoas que temos hoxe aquí, é que eu, cando recibín un mail dele, eu mandei-lles para preguntar de quen eran sendo, non? De quen ves sendo. E mandoume un mail aquí este home que teño ao meu lado, este fenómeno, Francisco, dicíndome de quen eu son sendo tal. Pero narrou unha historia moi bonita, e que mencionou a un amigo en común dos dous, que é Mini, e mencionou a un instrumento. Eu voulle perdonar hoxe, porque conocino hoxe, tampouco é cuestión de reprochar de nada. El daba a escoller a Mini entre dous instrumentos, para aprender el, o acordeón ou a zanfona. E escolleu cal escolleu. Deixou de lado o meu instrumento favorito, que é o acordeón. Pero cousas aparte sempre poderemos tocar xuntos, non te preocupes. Entón díxenlle que hoxe sería moi interesante, e tamén citando outro moi bon amigo meu, que é Suso do 16, que son desta xente tabernícola, que debía ter xa un espazo no Consello da Cultura Galega, e que sempre di que cando temos que poñernos ao día de cousas, non? Pois quedamos para xantar os domingos, el chámalle darlle a zanfona, o sea, darlle a lareta, latricar, darlle a lingua e darlle a zanfona. Entón eu pedinlle se, por favor, Francisco, hoxe, na súa presentación, podía darlle a zanfona. E non sei se a trouxeche. Bueno, é mentira todo o que digo. Estaba pensando antes se conformarme con volver aos 40 anos ou simplemente botar 25 para atrás. Entonces, voume conformar con botar 25 anos para atrás. Eso, agradecerlle ao Consello da Cultura Galega, como sempre, o traballo tan fantástico que fan, e grazas tamén polo convite. Eu dicíalle que son fillo da Celia do Lemés e máis do Javier do Romualdo, que eran dúas persoas dunha aldeíña da lá de Taboada. Como vedes, o poder da Ribeira Sacra cada vez vai a máis. Preparádevos porque estamos en plena conquista de todo o territorio. E
E simplemente, eu fui un enfermeiro, a vida encargouse de ir marcando agullas como nas vías do tren, e nun determinado momento, tuve que cambiar o ámbito hospitalario polo ámbito da hospitalidade, que é relativamente parecido, porque trátase de cuidar das persoas. Entón, desde hai 23 ou 24 anos, mudamos a nosa vida en Vigo por unha casa de turismo rural na Ribeira Sacra. Como son dos da tribu esta, que eu creo que todas as que estamos aquí, somos desa tribu de que a cabeza non nos para, tentando facer cousiñas e tentando tamén darlle a vida a Ledicia, hai 10 anos, cando perdín a vista, efectivamente, foi certo, lle preguntei ao Mini, con esa voz que ten el, ti a zanfona, entón non houve máis que comentar. Pedinlle, eso sí, a Manolo, que para facer a presentación, claro, o PowerPoint non me vale de nada. Nin os vídeos, nin nada deso, dixenlle a ver se tiñan o DGP, pero díxeme que non. Entón, trouxe novo, porque así xa acabamos antes e non levamos tanto problema. Ademais, agora xa, como vai sendo hora de ir rematando e xa para espabilarvos un pouquiño, teño unha casiña franca na mariña entre loureiros, teño paz e teño amores, estou vivindo no ceo. Todas. Ai, la, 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 ai, la, la, ai, la, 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 ai, la, la, ai, la, la, ai, la, la, ai, la, la, Isto que vedes aquí é unha zanfona, efectivamente. A zanfona é un instrumento de orixe medieval que chegou a Compostela desde Centro Europa. Como as galegas e os galegos gustanos a boa música, somos moi acolledores, pois pensou en quedarse en Compostela. E desde hai séculos está canda nós. No Pórtico da Gloria sabedes que está un organisto, en determinados capiteles do Pazo de Gelmírez ou en miniaturas que hai por códices e por aí adiante aparece a zanfona. Como vos dicía, é un instrumento de orixe medieval, pero desde hai séculos ven animando e ven aledando a xente das feiras, das romerías, das aldeas, das lareiras, e ven formando parte tamén do noso patrimonio e da nosa cultura. É un instrumento de corda e é un instrumento moi simbólico e moi curioso. Vale, se vos fixades, ten unha roda que se chama a roda da vida. E se eu xunto unha corda coa roda, xera xa un movimento, xera xa un son. É un son monocorde, quizá, pero se a ese son lle somamos outro, xa pode facer unha melodía. Xa se facemos un trío, xa es la rapera.
estas alturas o señor moderador estará dicindo este home, ademais de cego e xordo, se confundiu de foro, non estábamos a falar destas cousas, pero se vos fixades ao longo de toda esta xornada, que por certo aprendín moitísimas cousas, se falou de sostibilidade, se falou de innovación, se falou de tradición, se falou de compartir, se falou de armonía, se falou de sinerxias. Todo eso é o que está simbolizando e o que está representando a zanfona, non? Porque se non están ben axustadas, pois desafinas. Cada unha é independente, cada unha ten o seu cometido e o seu son propio. Pois eso tamén nos pasa, eu creo que na propia comunidade e na propia sociedade. Tócame desde hai uns anos presidir a Federación Galega de Turismo Rural e a Asociación Ribeira Sacra Rural. E, bueno, é un colectivo moi diverso, é un colectivo, é a nosa xente, eu creo que é unha representación tamén do que é a nosa xente, xa non digo a nivel empresarial, senón simplemente pois eso vital, non? E é moi diversa, evidentemente, coas súas eivas, tamén coas súas cousas fantásticas, non? Porque, ao final, todas esas 500 e pico casas de turismo rural que hai en Galicia, cada unha foi un proxecto de vida, un soño que unhas persoas foron quen de poñer a andar, non? E que máis alá de que sexa un espazo onde a xente poda vir descansar e poda disfrutar dun xantar ou poda coñecer un entorno, pois é sobre todo tamén un proxecto de recuperación dun patrimonio que nos foi legado, é un proxecto tamén de empoderar pois desde os albaneis ou a xente, neste caso Carola tamén leva feito cousas destas, de recuperar pois os esgrafiados ou recuperar un xeito de facer ou de cuidar a madeira ou a pedra. E é tamén unha maneira, pois eso, tamén de que a xente se achegue a un rural que parece que por veces parecía que estaba esmorecido e que ten moita máis vida da que agora pensamos, non? Evidentemente, as empresas, decía delo ben antes, pois o fin é o lucro. No turismo rural creo que hai diferentes tipoloxías de propietarias e, pois, sobre todo, hai xente que é un complemento a outras economías e, entonces, bueno, pois adicanlle o tempo que lle adican. Hai outra xente que, digamos, creemos no proxecto e creemos que o turismo rural é moito máis que amañar unha casa, poñer unhas camas e unhas mesas para que a xente viña a dormir, que formamos parte dunha misión que temos tamén de conservar ese patrimonio material e inmaterial que nos é legado e que, de alguma maneira, pois tamén axuda a que sexa a familia ou sexa o entorno veciñal, pois tamén teñan futuro, non? Estes días, preparando un pouquiño así o que íbamos a falar agora, pois non vos vou aburrir con cifras, pero fixadevos cousas curiosas vinculadas coa lingua e tal. Esta mañá unha compañeira falaba de que solamente había 6 casas que tiñan página web en galego. Bueno, hai unhas pouquiñas máis, pero é curioso, lembraros as cifras. Estuvemos facendo así un barrido das 500 casas, non, pero 220 e pico, 230. O 40% das casas de turismo rural teñen a súa página en inglés. Unha cuarta parte, unhas 50, máis ou menos, desas 200 e pico, teñen a página en galego. É curioso, porque resulta que despois, cando vamos a ver as cifras de procedencia, por exemplo, dos clientes, e aquí creo que os estudios de mercado fallan por todos os sitios, o 90 e pico % da xente que ven ás casas de turismo rural de Galicia é de orixe nacional, vale? E unha porcentaxe significativa é de orixe galego. Bueno, pois posiblemente non temos claro cal é o noso cliente, porque ou ben algo non estamos facendo ben para comunicarlle aos estranxeiros que estamos aquí, ou senón, evidentemente, dedicar o esforzo
de facer unhas páxinas webs para inglés ou francés ou isto, que realmente a xente non veña, pois algo está fallando. E, como decíades tamén algúns de vos, pois evidentemente a lingua é un patrimonio que eu creo que nos enriquece tamén como empresa. Eu levo 20 e pico anos acollendo a persoas e facendo rutas pola Ribeira Sacra, para arriba e para baixo, e unha das cousas que sempre detectas é que a xente agradece que lle achegues a todo o que supón o ser de Galicia, sea a gastronomía, sea a cultura, sea a paisaxe, sea a música, sea o que sea. E non lles importa moito se falamos en galego ou cantamos en galego, porque hasta din que lles gustan. E despois, eu creo que tamén unha das cousas que falaba ahora Xosé Luís, pero tamén o falaron na mesa anterior, é que a veces parece como que nos costa creer que a nosa lingua vende, que a nosa lingua é un elemento que nos enfortece e é un elemento tamén que gusta, e que temos aí moitas veces dun xeito moi doado. Evidentemente na Fegatur, músicos como a min creo que non hai máis, pero cada casa ten unha historia. Hai xente que fai unhas empanadas fantásticas, ou hai xente que pinta, ou hai xente que fai uns recorridos tal, ou que fai barro, ou que fai obradoiros de madeira, ou que fai temas vinculados con baños de bosque, ou con sendeirismo, ou con cociña vegana. Quero dicir que hai unha diversidade e unha riqueza que eu vos convido a que coñezades. E por outro lado, pois tamén seguir sendo conscientes de que a música e a lingua, a tradición oral, é algo que está moi vivo, e que temos aí moitas veces dun xeito casi sin darnos conta. O ano pasado, unha das actividades que promovemos desde a Fegatur foi un proxectiño que lle chamamos Abertas de par en par. E que consistía, pois, en darse conta simplemente de que as casas de turismo rural, por exemplo, que temos en Galicia, moitas delas son auténticas xoias da arquitectura popular, desa arquitectura sin arquitectos, e que forman parte do noso patrimonio, e que teñen moitas veces espazos e estearios fantásticos para poder, facer un concerto ou facer unha representación. Entón, o ano pasado, durante 2 meses, 25 artistas galegos e galegas, desde Fernando Barroso, Germán Díaz, moita xente, Mercedes Prieto, Sergio Cobos, Óscar Fernández, quero dicir, moita xente desta que temos e que están facendo moitísimo polo noso patrimonio, Manuel Vilas e Charo Pita, moitos deles foron ofrecendo en 25 casas de turismo rural espectáculos, sea de música, sea de teatro, sea de danza, de diferentes cousas. Foi fantástico. Claro, evidentemente estas cousas necesitan un certo apoio, unha certa financiación, pero son pequenas maneiras de poder turrar para adiante. E, sobre todo, tamén outra das cousas que eu creo que temos que tamén ser moi conscientes é que ou facemos proxectos que económicamente sexan sostibles, sexan proxectos que teñen futuro na xente nova, ou senón, evidentemente, nos vai a costar. E iso conecta tamén con algo que xa se falou aquí tamén, que é o tema das sinerxias. Antes falaba con Pedro de Deleite, con José Luís tamén, xa o sabe. As casas de turismo rural moitas veces son pequenos escaparates para un público que ven de moitísimos sitios e que o primeiro lugar onde coñecen, sexa o leite, sexa as mariñeiras, sexa o viño, sexa un licor, sexa unhas galletas, calquer cousa, é nas casas de turismo rural. Entón, ainda que somos pequenos, pero eu reclamo que esas sinerxias nos farían moito ben, porque cousas tan simpáticas como podo tocar unha vaca? Pois claro, podes tocar unha vaca, como non vas poder tocar unha vaca, non? Ou, eso, simplemente, ser capaces de recoñecer
unhas plantas ou ser capaces de recoñecer, ainda me pasou hai pouco, hai xente, e vos parecerá increíble, pero hai xente que non recoñece unha figueira. Dice, home, bueno, las hojas e los figos e tal, non, polo aroma. É dicir, pois parece increíble, non? Pero hai xente que xa esas memorias gustativas e olfativas non as ten. Xa non digamos pois, o feito de poñerse nunha lareira a asar unhas castañas ou asar uns torriscos. Entón, estes os elementos témonos aí e son fantásticos. Remato xa, se me permites. Sí. Bueno, é un pequeno homenaxe tamén, e tamén vos pediría que a cantarades. É unha pequena mazurca que hai uns anos compuxen para darlle a benvida a xente cada vez que ven a casa, non? Pero, bueno, é tamén unha benvida a todo este patrimonio que temos entre todos. Persoas que aquí se atopan, que permiso lle me dan, desde xa sexan benvidas, que en boa compaña están. Saúde, paz e ledicia, por aquí acadarán. Sabrosuras e outros gozos, agardandolles están. Sabrosuras e outros gozos, agardandolles están. Se procuran un tesouro, se tras o diviño van, sexa do ceo ou da terra, entre nós lle andará. Bo humor e sentidiño, e un calmado contemplar. Ulan, sintan e degusten, despois deixense levar. Ulan, sintan e degusten, despois deixense levar. Antes de seguir quixera, pido-llo de corazón, cantar xuntos estes versos en forma de bendición. Todos, paz e ben con todos sexa. Paz e ben con todos sexa, con toda a humanidade. Con toda a humanidade, que boa estrela lles guíe, que boa estrela lles guíe, cando veñan, cando van, que boa estrela lles guíe, cando veñan, cando van. Ora e labor e herdanza, con que gañarmos o pan, procurando a de vivir en irmandad. Andarán bellos camiños, entre soutos han cruzar, onde por veces semella que o tempo esqueceu pasar, onde por veces semella que o tempo esqueceu pasar. E o rematar quixera, pido-llo de corazón, cantar xuntos estes versos en forma de bendición. Paz e ben con todos sexa, paz e ben con todos sexa, con toda a humanidade, que boa estrela lles guíe, cando veñan, cando van, que boa estrela lles guíe, cando veñan, cando van. Bon, modérase sola esta mesa, xa vedes que os tempos son os que son. Eu estaba xa vendo a Mago Teto dicindo, eu vou acabar aquí ás 12 da noite, pero bon, é unha tarde máxica, nunca mellor dito, máxica non somente pola xente que está aquí, como vos dixen, é a xente boa e xenerosa que tocou este ano nesta mesa, e eu tiña aquí un feixe de preguntas, pero creo que é o momento de rachar con todo,
porque senón vos, que sodes a xente importante deste día tamén, non ides ter pé á palabra. Entón, se vos parece ben, eu único vos pido que son as 7 e 8, sería xenial rematar as 7 e media, pero eu pedía, se me permitides, facerlles a última pregunta. Vos facedes todas, e eu 5 minutinhos antes, fagoles unha última pregunta a todos e a todas. Hai trato? Sí, hai trato. Pois, nada máis, queda aberta a rolda de preguntas. Eu sei que ali xa hai unha man levantada por lá ao fondo, e vamos intentar respostar axilmente para poder ter cantas máis respostas e preguntas mellor. Boas tardes. Ben, boas tardes de novo. Unha pregunta. Que reticencias, para analizaros polo que acabamos de escoitar, que reticencias atopades vos en empresas ou asociacións similares ás vosas coas que coincidides en determinados eventos? Que reticencias atopades para que se incorporen de xeito natural, como fixastes moitos de vos, ao uso normal da lingua? Esa é unha pregunta. E a segunda é que instrumentos precisaríades vos ou que medidas precisaríades vos das institucións públicas, da administración, para que fose máis doado para vos tamén a incorporación da lingua nas vosas empresas ou asociacións. Non sei se alguén de vos quere tomar a palabra, ou Carola, por exemplo. Pois, así como inconvintes que atopamos, o sea, a nivel persoal ou polo menos da xente que se achega á asociación, penso que tamén a xente que se achega a nosa asociación e, bueno, asociacións afíns tamén, xa o fan por cadencia con certa conciencia tamén sobre eso, sobre territorio, sobre a vinculación a lo local, non? Entón, non soe haber ninguna opinión negativa nese sentido, o sea, igual, o sea, que non recordo eso, que sí que durante as xornadas, por exemplo, así sí que estamos moi en contacto coa xente, non? Lle pedimos opinión sempre para mellorar, e a verdade é que a lingua nunca se presentou como un inconveniente. E creo que tamén porque a xente que achégase a nós agradece. Entón non é motivo non é excluinte, sino ao revés, é como algo que incluso conseguimos xerar un espazo onde a xente está moi cómoda falando en galego ou falando en castelán, como decía antes, porque, claro, temos un pouco o deje este de como entendemos, aínda que non o falamos, pero, bueno, outro pode estar falando unha lingua e nós seguimos co castelán e tal, pero, bueno, pouco a pouco sí que nós sí que notamos que cada vez achégase máis xente e cada vez o galego é moitísimo máis común, tanto no rural como no medio urbano, porque, si, eu tiña de feito a impresión, o primeiro, de que as cidades eran máis reticentes, pero despois, cando fixemos xornadas sobre a bioconstrucción no medio urbano e todo iso, que, bueno, xa é un medio distinto que estábamos acostumados, e hai moitísima xente que fala e que agradece que eses espacios sexen en galego. Ou os faladoiros que solemos facer cada certo tempo, hai como unha especie de... organizamos uns faladoiros que bueno, eso, xurden en galego. Creo que tamén unha parte da nosa contribución, por exemplo, tanto como mapeo de recursos ou como unha especie de construpedia que estamos construindo, que podedes ver na web, que é recoller como se dice, como a linguaxe constructiva, pois recollela tamén para ir facendo un pouco ese diccionario da construción en galego, non?
Entón, eu só lle veixo ventaxas. É boa captación por parte da sociedade. Xosé Lois, non sei se queres aportar aí algo. Bueno, sí que hai reticencias, é evidente. E eu creo que é máis por un análisis incorrecto moitas veces do tema, non? E, é dicir, no sentido de que realmente ponse o acento naquiles tópicos que non son nin siquiera verdades, no sentido de, en vez de oportunidades, é dicir, o que che pode, aspectos negativos que che pode xenerar a utilización do galego, non? É dicir, falabas aquí antes, e eu creo que tamén o comentei, é dicir, nós na historia da empresa, a pesar de que era unha aposta consciente, consciente, comprometida e incluso ideolóxica, nunca percibimos eso. Entón é un tópico de que a xente que non fala galego se pode molestar porque lle vai en galego. É dicir, eso non... E é máis, unha anécdota. Nós do 80%, por poñer unha cifra, do 80% das persoas que chaman de fora de Galicia preguntando polo produto, e nós é bilingüe, mariñeiras, marineras, bueno, quer dizer, o 80 ou 90% se refiere ao produto como mariñeiras, de fora de Galicia. Entón, iso que indica que conseguimos conectar con ese consumidor, que o vinculamos ao territorio e que non xenera ningún tipo de ningún aspecto negativo. E despois está a cuestión, é dicir, de que eu, bueno, para non enrollarme, o outro día, fai como 15 días, estuve nunhas xornadas tamén na que se trataba de un grupo de emprendedores expoñen a súa idea, eran proxectos que incluso non estaban no mercado, moitos e moi recientes, e entón a característica de 8 proxectos que vimos, 7 non tiñan o galego nas páxinas web. E todos facían referencia á vinculación co territorio, co aproveitamento de recursos locais. E eu, claro, é dicir, de forma humilde, lóxicamente, é dicir, non. E eu a reflexión que facía era o seguinte, é dicir, aquí hai unha contradición moi grande. Non podedes vender o proxecto, o produto, como algo vinculado ao territorio que aposta polos recursos locales e vos esquezades do galego. Hai que dar coherencia a ese discurso tamén, non? Entón, nese sentido, sí que hai reticencia, pero eu creo que falta sensibilización, é dicir, picar pedra, na sociedade e nas empresas. Entón, nese sentido, o que falabas dos instrumentos ou recursos de apoio que se poden, eu comentaba aí, é dicir, basicamente é nesa liña, sensibilizar, é dicir, reforzar os aspectos positivos que aportan á actividade comercial, o uso do galego, todas esas cuestións. E non ir tanto á cuestión de compromiso ideolóxico, senón á cuestión material. É unha maneira de enganchar os proxectos. Coa segunda pregunta, se pode ser que Francisco nos contestes, porque había dúas preguntas, se mal non recordo, e a segunda falaba sobre as medidas da administración, non? É dicir, de como consideras, Francisco, que igual a administración pode dar, pois iso, uns pasos endereitando a situación e, sobre todo, como, se ti foras presidente, imagínate, eu votábache, se foras presidente de Galiza, que farías? Tocar a zanfona non vale, No, a ver, eu aí distinguiría dúas cousas. Non, por un lado, creo que temos que facer sempre unha chamada tamén a nosa militancia, non ideolóxica, non política, non como di José Luis, sino simplemente a estimarnos, a querernos e a ser conscientes de que, eu antes falaba, digo, se atopamos a unha persona cunha maza pegando e rompendo na fachada da catedral, seguro que hai normas, seguro que todo o mundo se solivianta, que escándalo, tal, non sei quanto, non? Porque é un patrimonio noso, de todos. A lingua é un patrimonio noso e de todos. E moita xente anda pegándolle con martelo. Bueno, pois parece como que non nos vai, non? E por outro lado, creo que tamén a veces o feito de decir, pois,
como falaba o poema de Celso Emilio, porque sí, porque me peta, porque me gusta, porque eu a aportación que eu podo facer ao patrimonio da humanidade. Esa é unha parte. A outra parte, a parte da administración. Eu creo que poden facer máis. Que pasa? Que moitas veces as burocracias eu creo que botan para atrás. Non? E botan para atrás, fixados, en dous aspectos moi sinxelos. Nós, desde hai 3 anos, estamos asinando convenios coa Axencia de Turismo de Galicia para promover toda unha serie de accións e de actividades. Bueno, eses convenios, o primeiro ano, se asinou o 28 de outubro e tiña que estar todo feito antes do 10 de decembro, xustificado e presentadas todas as facturas e tal. O ano seguinte conseguimos que se asinara a mediados de xullo. Este ano, coas eleccións, con tal non sei quanto, xa non conseguimos que se asinara o convenio. Entón, claro, decir, a continuidade moitas veces de actividades ou de proxectos que sí que se poden facer e que sí que son viables e que sí que os temos, pois topa ou se pega moitas veces con esa burocracia de decir, bueno, claro, que isto ten que ir ao Consello, isto non sei que, isto non sei quanto, e decir, xa, pero que unha asociación, unha federación ou un grupo de unha empresa non pode estar esperando ese... Había que ser moito máis áxil, non? E, por outro lado, a propia administración ten unha responsabilidade. Porque, independentemente, e eu creo que tamén é unha idea que moitas veces a propia administración cae neso, non? Como estamos dedicados ao turismo, pois entonces vamos a hablar en castellano, vamos a hablar en inglés, vamos a hablar en francés. Vos intentade ahora mesmo na Axencia de Turismo de Galicia que salga de primeiro o galego. É moi difícil e é complicado. Entonces, decir, eles tiñan que ser tamén moitas veces os primeiros en dar exemplo e en naturalizar esa historia, non? Encheselles a boca dicindo que sí, que o defende moito, pero a realidade é que Pois ben é certo que os complexos ás veces pois son moito máis poderosos que as accións humanas. E non sei se é que hai pouca xente que quere preguntar, pero aquí hai outra compañeira. Pasamos, por favor, aquí o micro. Eu, ao fío da pregunta da resposta de Xosé Luís, vamos a ver, a veces esas contradiccións non están nos empresarios, non están na xente que move todos estes sectores, sino que están nun nivel diferente, porque xa naquele libro, daquele informe de Ramallo, de Gabriel Redoval, que citaba Miguel pola mañá, de vender en galego que ten por menos 25 anos, de século como mínimo, había unha contradicción grande que eles observaban entre o que decían os consumidores e o que decían as empresas que xestionaban a publicidade, a comunicación, etc. Os consumidores decían non solamente o leite, por suposto que o leite estaban dispostos a comprar un brick de leite etiquetado en galego antes que calquera outro que lle parecía que era máis leite, máis galego. Pero decían que incluso un perfume, decir, que eles se non etiquetado en galego, parecíanles como máis top, máis íntimo, máis mozo, por tanto estarían dispostos. Sin embargo, a esas mesmas empresas, as empresas de publicidade, quitaron esa idea da cabeza. Falo de hai por menos 25 anos, pero eu xa non recordo agora, se no ano 21 ou 22, pero para aquel caso, onte ou antonte, Nos tivemos varias actividades que tiñan que ver coa sostenibilidade, desenvolvemento, etc., ou coas novas ruralidades. Eu recordo que nunha que tivemos en Monterroso e noutra que tivemos en Leiro, eran empresas que elaboraban artesanalmente produtos de distinto tipo, con alá, con liño, viño, queixo, etc. Sistemáticamente todos nos dixeron, cando nos quixemos facer unha página web, as empresas que se dedican a isto quitaron-nos da cabeza facela en galego. Facela en galego. E eles querían, o congruente, a congruente que ti solicitabas, eles tiñan, pero como imos estar facendo isto e logo vendelo a través de internet en español? Pero as empresas, tamén galegas, pero que en galego onde vas vender. Isto falo para vender
en español. E uns acatan, outros poden no bilingüe, outros, poucos son os que se revelan contra, e digo, os expertos das páxinas web e das empresas de publicidade. Porque aí debería coincidir de algún xeito, porque están coutando un desenvolvemento que outros están querendo facer. Decía algo que non avanza por eles. Sí. A culpa está do outro lado. Eu comentaba, dentro das oportunidades de millora, un dos aspectos era o sector servicios. É que é fundamental, é dicir, se ese sector non asume o uso da lingua galega, é un freno para todo o desenvolvemento do galego nas empresas, clarísimamente, porque son os que teñen na mão asesorar tanto en publicidade como a nivel de estudios, bueno, todo, escrituras, todo. Entón, nese sentido, o sector servicios para mí é clave a nivel de incidencia e de sensibilización e para arrastrar tamén ao resto, porque van ser os prescriptores. É dicir, se unha empresa, o que comentas ti, perfecto, é dicir, é a clave. Se unha empresa que te asesora, unha consultora que te asesora a nivel de marca, a nivel de diseño, a nivel de tal, ela non está convencida que o galego é un lastre, mal imos. É dicir, está claro que se ti non estás concienciado ou non tens claro, está claro que vas abandonas a utilización do galego, non? Porque son eles os profesionais, os que saben, os que non. Entón, bueno, según o seu argumentario, tes pensado comercializar fora de Galicia? Pois logo, mira, para optimizar custos, non sei que, non sei canto, é dicir, o castelán que o entende todo o mundo. Non, pero de Madrid querme comprar en galego, tamén. De feito, no agroalimentario onde se ve máis claro. É dicir, o vincular un produto a Galicia, ao territorio, a través da lingua, agroalimentario é unha fortaleza, porque está ben visto a produción agroalimentaria de Galicia fora de Galicia. Entón, aí xa, claramente, non? Entón, non é un lastre. Pero, eso sí, o sector servicios é clave. Para min, a divulgación, claro. Que a divulgación sexa tamén que este polarizada tamén é un problema, non? Eu creo que tamén hai unha parte, digamos, entre comillas, porque eu a veces me resisto un pouco a chamarlle empresarios, non? Porque se supón que a persoa que monta unha empresa ten unha formación ou ten un mínimo de coñecementos, non? Porque fixadevos, por exemplo, no turismo unha contradición. Entre Cataluña e Valencia, creo que cerca supón casi o 30% das persoas que usan o turismo rural. Os anglosaxóns, digamos, ou a xente estranxeira é moitísimo menos. E, sin embargo, é rarísima a páxina web, por exemplo, que se poda ver ahora mesmo en Galicia, que este en catalán, xa non digamos en euskera, non? É dicir, pois, eu creo que teria que ser prioritario si queremos realmente e somos conscientes de que ese público é o público que está enchendo as nosas casas, sobre todo en determinadas épocas, pois ese público tamén lle gusta chegar coa súa propia lingua, non? E, sin embargo, nos empeñamos en facelas en inglés, cando o mellor a porcentaxe de turistas que temos que usan o inglés, pois o mellor é o 2 ou o 3%. Entón, hai unha contradición que non acabo tampouco de aclarar, non? Ou de ter... E xa, por suposto, que a gran maioría do público que ven a Galicia ou que usa en Galicia o turismo rural é público galego ou público portugués. Bom, unha última pregunta, entón, que temos que ir rematando. Mais unha pregunta, quería facer un comentario sobre o tema do sector servicios. Quizás porque eu traballo, teño un pequeno negocio no sector servicios, como consultoría ambiental, e toda a miña vida eu son unha biglóxica perdida, vale? E teño adaptádome dentro do posible ao cliente. Se o cliente fala e quere castelán, eu falo e informo por escrito en castelán ou en galego. E hubo unha etapa da miña vida profesional na que hasta me rebelei contra o galego, e coido que isto é moi importante a hora de que enfoquedes nas políticas hacia adiante, porque eu que me topei,
Eu son da primeira xeración en Galicia que no que era entón sexto de GB tiven por primeira vez clase de galego. Ainda non había publicado unha gramática, aprobouse o ano. O terceiro ano que tive clase de galego, en octavo de GB, reformouse a gramática do ano anterior. 3 anos despois, volvouse a reformar. Despois eu marchei a estudiar fora e volví pensando que sabía galego. E un día poñome a redactar algo en galego unha rapaza nova e me empeza a corregir, Maruxa, eso non se escribe así, como que non? Que sí, que eu estudiei e sei que se escribe. E xa non se escribía así. Entón, eu cheguei a unha conclusión que coido que é moi importante, e é que eu teño estudiado moitos anos en lingua galega, gústame o galego, non son galego parlante de nacemento, porque a miña familia en galega non falaba galego, pero digo que son analfabeta en galego outra vez. E iso, no sector servicios, donde escribir con unha ortografía e unha gramática correcta é fundamental, é un desastre, que hasta fai que incluso en concursos públicos, eu non suelo ir a licitacións públicas, pero ás veces cando ves os pregos, dices que en Galicia, cando se exixe, como é lógico, desde a administración pública, que os documentos se redacten en galego, eu teño que contratar, igual que o que ven de Castela e León ou de Cataluña, un traductor, porque senón non o vou facer ben. Entón, coido que hai que promover a reformulación da formación dos que xa nos formamos, vamos a decirlo así, e promoverlo e impulsarlo, porque senón nos sentimos coxos. Bon, gracias pola túa aportación. Falando de léxico, si utilizas reformar en Portugal é que te xubilarías. É unha brincadeira. Reformarse sería ben para eu reformaríame ahora mesmo. Temos que ir rematando, de verdade, que foi un inmenso placer. Eu quería facer unha última pregunta, pero non me dá tempo. Teño moitísima mágoa e voume permitir o luxo de pedirvos o favor de que me contestedes por escrito, porque tiña moitas ganas de saber a vosa opinión. Douvos máis traballo aínda, pero sei que, polo menos, ou tomamos un viño despois, se vos parece. De calquera xeito, eu aquí estive tomando apuntamentos e demais, e as palabras coas que máis me quedo son iniciativa, valentía, evidentemente o produto con cariño, e, sobre todo, para min é algo que se falou aquí moito, que é dos complexos. E creo que a lingua, a identidade, tamén vai asociada coa modernidade, e avanzar cara adiante implica deixar os complexos atrás. Eu creo que xa vai sendo hora de que sexamos quen de dicir, bueno, ou ben o sector de servicios, ou a quen faga falta dicir, de administración, arriba, abaixo, norte, sur, leste, oeste, que temos unha lingua e que é de uso común e que é un dereito. Así que a zanfona que vai levar para a casa ten a roda da vida, que ven sendo as galletas da mariñeira, as bolachas, leva a bioconstrucción da tua compañeira, é coñecida antes de vir aquí, que non o sabíamos, e, sobre todo, leva o turismo rural na voz deste maravilloso personaxe que é Francisco, que dixo que tiña unha casiña branca e que iremos visitarlle cando vos que iredes. Non sei se está na María entre os Loureiros, penso que está na Ribeira Sacra, pero oxalá poidamos atoparnos nos camiños do vento. Agora, se agardades 2 minutillos máis, vas a pechar as xornadas pola nosa compañeira. O mago vai facer maxia e vamos desaparecer todos. Eu creo que é así, non? Peche das xornadas e presentamos ao Mago Teto. De verdade, paga a pena agardar, por favor, porque é un dos maiores artistas do mundo mundial. Axúdache.
hora é agora? Que hora é? É 33, somos maravillosos. Ben, pois, case na hora en punto, pois o máis ben do outro lado da hora en punto, pero case. Imos clausurar as xornadas de hoxe, esta edición número 25 dos Encontros para a Normalización Lingüística, Economía, Lingua e Sustentabilidade. Aquí estamos, está Susana, que de alguma maneira é a guía e condutora da Comisión Técnica, a parte unha das responsables do CDSG, Dali Rosario tamén na Público, pero nós non acabamos aquí. Nós non acabamos aquí porque a Comisión Técnica aínda ten un labor importante que facer, por iso é importante que as preguntas de Manolo que non fixo e que os contestedes por escrito vos, porque necesitará chicha con que. Nós agora empezamos a redactar as conclusións, porque a parte do encontro, a parte da reflexión conxunta, de escoitar todo o que nos tiñan que contar os nosos relatores, as súas experiencias, etc. Agora nos facemos un testiño, non facemos un informe de 125 páxinas, pero sí un texto ben articulado coas conclusións destas xornadas que, ademais de facer público, remitimos ás entidades ou instancias que nos parece que deben escoitar o resumo do que aquí se falou. Por tanto, queda esa parte importante que é a que realmente lle pon pecho a xornada número 25 dos Encontros para a Normalización Lingüística. Por tanto, non vos podo decir nin que mañá nin que pasado, pero sí que próximamente nos pecharemos coa publicación dese texto que reúne as conclusións e que sempre procura facer algún tipo de proposta que transmitimos a quen creemos que ten posibilidades de facer algo para que a situación millore, para corrixir eivas detectadas, para torcer procesos que nos parece que poden estar levando a un destino que non é o desexado. Por tanto, un transatlántico non dá volta rapidamente en alta mar, pero tamén se pode orientar o rumbo para que vaya para onde queremos que vaya. Por tanto, moitas gracias a todos e a continuación despois empezaremos a traballar na edición número 26 dos Encontros pola Normalización Lingüística. Moitas gracias.